Moi bo día a todos e a todas. Saudamos os membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, xornalistas e asistentes na tribuna do público. Tamén aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Benvidos a este pleno extraordinario. Asunto número 1, señor secretario. Bo día. Determinación de nomes de vías e lugares públicos do Parque Ofimático Xuxán en turno único de intervención. Ben, segundo acordo, terá a palabra en primeiro lugar o voceiro do Goberno e a continuación haberá un único turno de 3 minutos para cada grupo. Señor Laje, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bos días e benvida a todas e a todos. Cabe recordar que os artigos 25 e 26 do Regulamento de Honras e Distincións da Cidade da Coruña do 16 de xaneiro de 2016, que despois foi reformado por acordo do Pleno do 9 de decembro de 2009, fan parte do capítulo 7º deste corpo normativo e están adicados a regular o procedimento para determinar o nome das vías e lugares do termo municipal. Cabe recordar o expediente que se está a tramitar e que ese expediente debe de xustificar sucintamente as razóns que fundamentan a escolla da denominación da vía e o nomeamento e a colocación dos correspondentes rótulos que han de ser aprobados polo Pleno do Concello previo dictamen da Comisión de Honras e Distincións, como se ten feito neste caso, ou directamente por esta actuando como comisión delegada, se fose o caso, que non o foi. Xa por entrar en materia, o polígono coñecido como Parque Ofimático da Coruña é un barrio situado entre as freguesías de Elviña e Oza, cuxa urbanización se vai completando no momento actual despois de varios anos de execución a medida en que se rematan edificacións e os servicios que están previstos no planeamento, téndose concedido recentemente licenzas de primeira ocupación de edificios e estando pendente de concesión outras. Tamén neste contexto faise preciso a integración do polígono, ou canto menos das partes do mesmo que xa se encontran en condicións para elo, no nomenclátor das rúas da cidade, pois este acto apenas relevante dende un punto de vista edificatorio si ten moita importancia no que atinxe a integración cultural e mesmo emocional desas novas rúas na cidade. Cabe decir que a identidade dos lugares, como ben saben os membros da corporación, procede dun sumatorio de circunstancias físicas, orográficas, naturais, climáticas, pero tamén metafísicas, da memoria dos lugares que se transforman nun espazo urbano habitable desde o punto de vista tamén cultural. Por iso, cando xorden novas rúas, un fenómeno non tan común nun término municipal de 37,5 km², e do mesmo xeito, cando nace unha persoa, alén dos primeiros actos de protección e coidado, precísase outorgarlle un nome, unha denominación a unha vía ou un lugar que termine de conferirlle identidade entre todas as vías e espazos do termo municipal ao que pertence. Quizá por iso, porque un nome non determina, pero integra unha identidade, a elección dos nomes das vías da cidade é un acto revestido da suficiente entidade como para que mesmo se prevexa que a decisión corresponda ao máximo órgano de representación da cidadanía, o Pleno desta corporación. O caso do chamado Parque Ofimático pode resultar un bo paradigma e exemplo do que ás veces acontece na operación de determinación oficial dos nomes dos lugares. Así o reflite o informe entregado pola Real Academia Galega á Alcaldía a finais do pasado mes de xaneiro de 2020, que recolle diversos topónimos e microtopónimos da zoa. Cando se proxecta a área en 1990, fai moitos anos, concretamente 30, o seu destino era a localización de empresas vinculadas ás novas tecnoloxías, mais o debir dos acontecementos mudou os usos e un quinquenio máis tarde xa primaba o uso residencial e máis o terciario. Malia todo, 30 anos despois, Ofimático segue a ser unha fórmula de identificación de éxito para toda a zona, malia que sen sentido e carente de raizame.
Grazas ao labor de estudio achegado pola Real Academia Galega, o Concello poderá exercer a súa competencia de determinación das vías e dos espacios públicos da cidade con plena consciencia de estar a recuperar os nomes tradicionais dos lugares. Así, a integración na trama urbana dunha nova zona da cidade farase cinxindo a memoria do lugar e da palabra co futuro dunha cidade que medra e se transforma. Neste caso, estamos a dar cumplido o trámite ao que xa pasou pola Comisión de Honras. Cabe recordar que Xusán é a evolución do documentado como Xuján no catastro de Ensenada ou tamén Juján, como aparece nun auto relacionado coa fonte existente no lugar datada en 1722. Trátase, segundo documenta a Real Academia Galega, dun topónimo único no país, relacionado de lonxe con outros semellantes escasos que virían facer referencia a un lugar elevado con respecto a outro. Cabe que sometamos á aprobación do Pleno do Concello a proposta de determinación dos nomes das vías e lugares públicos do que coñecemos comúnmente como Parque Ofimático, Xusán. O resto dos nomes propostos constitúen a microtoponimia do lugar e foron tamén identificados no informe da Real Academia Galega. Xusán, Galán, Agrelo, A Canteira, Longarela, Campo de Galán e A Viña. Sen máis, toca que nos pronunciemos e diría eu que tivéramos en conta o informe da Real Academia Galega para, como non pode ser de outro xeito, dar pasos que, desde logo, como sempre, deberán de darse tendo en conta tamén os veciños e as veciñas e facendo conxuntamente unha operativa que nos permita dar pasos nese crecemento e nesa transformación da cidade. Con respecto ao pasado, á toponimia, con respecto á memoria, pero tamén construindo presente e futuro. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Ten a palabra a señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi bons días a todos. Compre agradecer este tipo de asuntos no Pleno, que aínda non prioritarios polas urxencias que ten esta cidade, si coido que son merecentes da nosa atención, pois é o noso deber cuidar o noso patrimonio inmaterial, como indica a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que, como nos recorda o informe da Real Academia Galega, son as administracións públicas as que teñen o deber legal de protexer, difundir e fomentar o valor do noso patrimonio, entre o que se inclúe a toponimia. Sen esquecer que a toponimia forma parte dos elementos culturais que a UNESCO denomina Patrimonio Inmaterial dos Povos por representar unha riqueza única no mundo dun valor incalculable, ou sen esquecer que, tal e como declarou Nacións Unidas, os topónimos son parte integral do patrimonio cultural intanxible, xa que constitúen compoñentes esenciais das linguas e conservan formas que evidencian a súa evolución e, sobre todo, porque son valiosos testemuños da historia e dos modos de vida pasados e actuais. E non se trata de que nos guste máis ou menos Xusán, Galán, Agrelo, A Canteira, Longarela, Campo de Galán ou A Viña. O que se trata é de rescatar a memoria do lugar e a tradición. Son nomes que figuran na memoria das xentes que habitaron a zona e a súa contorna e é a nosa obriga protexelos. O cambio de nome debe axudar tamén a esquecer a carga negativa que acompaña ao ofimático. O cambio de nome é que o Concello xestione dunha vez por todas esas licencias de primeira ocupación pendentes desde hai tanto tempo e que ten en vilo e desesperados a centos de veciños que aínda non puideron acceder ás súas vivendas. Aínda que semella que o tema desas licencias xa vai encamiñado, compre aceleralo, sen esquecer aos veciños que xa están vivindo neste novo barrio da cidade, pero con moitas deficiencias. Non hai máis que dar unha volta por Xusán para comprobar a falta de cuidados e servicios que padece este barrio. É incomprensible que dentro dunha cidade como a Coruña se teña que vivir sin servizos, con só unha vía de acceso, valados inseguros, fincas cheas de malezas, socavóns en solares abertos aos que poden acceder calquer neno, sin un só banco para sentarse, sin unha sombra, cableado solto polo chan e un sinfín de deficiencias que deixa a Xusán como un barrio case abandonado. Estou segura de que os veciños valoran positivamente o respeto á toponimia, que nos recordará sempre
de onde vimos, pero é xusto darlle un pulo á humanización deste barrio de cidade que tanto o necesita para ter presente cara a onde queremos ir. Imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Moi bo día, señora alcaldesa, membros da corporación, persoal dos medios de comunicación que nos acompañan, o persoal tamén municipal e o público asistente, que me consta que está tamén a veciñanza de Elviña, a veciñanza orixinal deste lugar, o que hoxe lle damos o nome de Xuxán, e tamén están aquí as directoras das escolas infantís que me gustaría saudar. Ben, parécenos ben, efectivamente, que se manteñan ou que se empreguen os topónimos orixinais dos lugares, pois para denominar efectivamente determinados espazos. Mellor será Xuxán, evidentemente, que Parque Ofimático. Mellor eran os topónimos da Zapateira orixinais, a microtoponimia tan rica que existía na Zapateira, que chamarlle pois Avenida de Nova York ou outros topónimos pois pouco propios que hai, por exemplo, na zona da Zapateira, non? E que implicaron tamén borrar toda unha memoria dunha zona da cidade. Mellor é, sen dúbida, rescatar a memoria da cidade que abandonala, non? Pero a importancia, efectivamente, do mantemento da toponimia, que é fundamental, non pode implicar esquecernos do problema urbanístico que existe nesa zona. Que eliminar esa carga negativa da que falaba a señora Martínez non nos implique abandonar a xustísima reivindicación das veciñas orixinais da zona. Eu quero lembrar, ademais, que o informe da Real Academia Galega fala precisamente do problema urbanístico que se xerou no orixinal Parque Ofimático, que logo se transformou nunha urbanización que devorou os habitantes, así como, digo, se recoñece no informe da Real Academia Galega. Podería ser Xuxán, pero tamén podemos falar de toda esa microtoponimia, de Galán, onde se tirou, por exemplo, a casa de Manolo e doutros, non? Ou outra microtoponimia onde se tirou tamén casas para logo non facer absolutamente nada. Falaba o señor Laje de emocións, non? De que a toponimia fala da memoria do lugar e que ten unha vinculación importante tamén coas emocións. Ben, os pesadelos tamén son emocións, tamén poñen de manifesto emocións. É certo que o Parque Ofimático, o desenvolvemento desa urbanización, que xa nunca máis será ofimática, pois resulta que é un pesadelo para os habitantes orixinais de Elviña. É un auténtico pesadelo e teñen pasado diferentes etapas, efectivamente, etapas onde viron que se tiraban as súas casas por parte do Concello para non construir absolutamente nada, viron etapas onde houbo promesas que non se cumpriron e están vivindo agora unha etapa onde o goberno municipal ten comprometido con dúas forzas políticas que están aquí presentes na corporación e da que depende a maioría, ten comprometido desafectar a veciñanza de Elviña. E nós o que queremos é un compromiso claro deste goberno municipal con que se vai desafectar a veciñanza de Elviña ou unha figura xurídica semellante non, equivalente, que permita que estas persoas poidan vivir tranquilas dunha vez por todas e se resolva o seu problema. Nós queremos realmente que se verbalice ese compromiso neste pleno, que se cumpra. Nos exixímolo durante o pasado mandato, de maneira moi reiterada, sabeo ben a Marea Atlántica, e non imos deixar de demandalo neste pleno. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Membros da corporación, persoal municipal, xornalistas, veciños e veciñas que nos seguen a través do streaming ou na tribuna, un saúdo especial para a veciñanza de Elviña e Xuxán e para as directoras das escolas infantís. Moi bo día a todos e a todas. Cando na Comisión de Honras examinamos por primeira vez o informe da Real Academia Galega e a proposta de recuperar a toponimia tradicional no infausto e mal chamado Parque Ofimático, votamos a favor.
Fixémolo en conciencia, como lembramos cando neste pleno decidimos dedicarlle unha rúa a Arsenio Iglesias, a maioría dos lugares, se non todos, xa tiñan nome antes de os pisarmos nós. E como argumentamos tamén daquela, a Marea Atlántica é partidaria de priorizar e consolidar a restauración das denominacións históricas, ben a través dunha ordenanza de normalización lingüística da que aínda carecemos, ben mediante un cambio no regulamento de honras como o que propuxemos daquela. Votamos en conciencia, dicía, pero votamos en toda a información. Non podíamos imaginar, e de aí a nosa sorpresa nas últimas horas, cando soubemos que o Goberno municipal tomase esta decisión e lle dese trámite sen falar coa veciñanza da zona. É tan doado escoitar, señora Rei, tan barato, tan consubstancial ao Goberno democrático da cidade, é tan elemental e tan de xustiza escoitar, que non facelo supón unha falta de respecto cara á cidadanía e unha actitude, advirto, que pode invalidar calquera iniciativa ou calquera decisión por fundadas que estas estean. Recuperar os nomes de Campo de Galán, a Grelo, Longarela, a Canteira, a Viña ou o propio topónimo de Xuxán debera ser unha boa nova. Debera, digo, porque nestas condicións non o é, ou non o é de todo. O mellor que podería facer hoxe, señor Laje, sería retirar este asunto, sentar cos veciños e as veciñas da zona e traelo de novo a este pleno para a súa aprobación, digamos, pacíficamente. Sei que non o van facer, pero cando menos pregámoslle que hoxe asuman explícitamente diante da corporación un compromiso de diálogo, que se comprometan non só a non mover un papel máis neste asunto, sen fanalo antes, con quen nos acompaña na tribuna, senón tamén, na mesma liña que reclamaba o BNG, que asuman o compromiso de sentar cos veciños da zona e retomar canto antes o que está pactado dende o inicio do mandato, que é efectivamente a desafectación de San Vicenzo del Viña. Se é así, se hoxe se dá ese compromiso, este grupo votará a favor, e se non, e lamentando de verdade, teremos que absternos. Remato xa cunha advertencia. O que se debate e se vota hoxe é exclusivamente a recuperación duns topónimos fermosos que forman parte da memoria do territorio. Nada menos, pero tamén nada máis. Agardo que ninguén teña a tentación de empregar un material tan sensible como este, as palabras comuns, os topónimos, os nomes dos lugares, para blanquear a historia negra, negrísima do ofimático. Xuxán xa existía cando as forzas políticas representadas neste pleno puxeron as súas mans alí, con mellores ou peores intencións, con maior ou menor acerto. Xuxán non lle pertence a ninguén. O ofimático, polo contrario, é obra deste Concello. O ofimático é o nome dunha desfeita que ten responsables e que exixe solucións. Non hai cambio de nome que borre esa historia. O ofimático non vai, lamentablemente, desaparecer por decreto. O ofimático será ofimático mentras non se faga xustiza coas vítimas dun modelo urbanístico que as privou de dereitos. Por resumilo, o ofimático non será Xuxán, diga o que diga este pleno, mentres eses dereitos non se restitúan. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señor Coira. Buenos días a los vecinos que nos acompañan del Viña, a las directoras de las escuelas infantiles municipales, al resto de vecinos que nos acompañan desde la tribuna, a los miembros de la corporación, a los empleados municipales, a los representantes de los diferentes medios de comunicación, a todas las personas que hacen posible el desarrollo de este pleno y a aquellos que nos sigan donde quiera que estén por streaming. No querría empezar este pleno ni seguir sin recordar a los familiares y amigos de las 45.000 personas fallecidas por el COVID-19. Seguimos, por desgracia, con esta pandemia, seguimos con una situación que nos desborda y para la que todas las administraciones y todos los ciudadanos tenemos que estar todos los días alerta. Las soluciones son, hoy por hoy, no muchas: la mascarilla, lavarse las manos y mantener la distancia. Es, yo creo que una obligación de todos invitar a todos los ciudadanos a que demos el 100% en estas tres medidas para evitar el desarrollo de esta pandemia. Entrando en el asunto, se trae al Pleno, después de la presentación y el envío de la Real Academia Galega de un informe sobre la toponimia, la propuesta de la denominación de unas calles para denominar calles y viales
con una toponimia y una microtoponimia que se había perdido. El informe o estudio de la Real Academia Gallega de la Lengua defende a través de esto lo que ellos denominan y lo que es patrimonio cultural intangible, y creemos que es una magnífica propuesta. El Grupo Municipal del Partido Popular votó favorablemente y pretende también votar favorablemente en este pleno de aprobación. Creo, insisto, que es bueno recuperar los nombres de Susán, de Galán, de Agrelo, da Canteira, Longarela, Campo de Galán, a Viña e outros moitos que se podían utilizar para outros viales ou outras plazas que se podan crear. Pero isto non pode alejarnos de unha realidad que tiene el parque ofimático, de una realidad y una historia reciente que involucra a partidos que hoy están aquí y a los que son responsables de que se haya gastado mucho tiempo, mucho dinero y muchos recursos y mucha desesperación de muchos vecinos que hoy por hoy, como decían algunos de mis compañeros en sus intervenciones, están esperando a que tener una licencia de primera ocupación que les permita acceder a sus casas, tener unos viales que les permitan comunicarse con sus casas. La Marea, cuando llegó al gobierno, prometió 100 viviendas bioclimáticas. Nunca más volvimos a saber de esto. Cuando, después de la sentencia judicial, la Xunta tuvo que hablar con esta administración para llegar a un plan para solucionar el problema, todos los plazos fueron reiteradamente incumplidos. Se firmó un protocolo que se reincumplió reiteradamente. La Marea admitió en su día que el PP había invertido más de 20 millones de euros en el parque ofimático y ellos no fueron capaces en 2 años de avanzar en nada. El resto del parque ofimático está pendiente de licitar. No sabemos cuándo se va a licitar, falta sacar a concurso las obras, falta adjudicarlas y falta ejecutarlas, que según las últimas respuestas escritas de este ayuntamiento, el tiempo estimado de ejecución son 18 meses. Con lo cual, empezamos mal, un contrato firmado por el bipartito PSOE-BNG para urbanizar el parque ofimático en su día, que fue recurrido judicialmente. O sea, empezamos muy mal. Y los vecinos han sido las víctimas, los vecinos, las administraciones, las personas que tienen viviendas allí y que no pueden, porque no tienen licencia de primera ocupación, habitarla. En fin, todos los no sé si termino ya, han sido víctimas de este, insisto, algo de despropósito y de chapuza y de una inversión de mucho dinero y de la paciencia de mucha gente. Esperemos que esta recuperación de la toponimia y esta recuperación del patrimonio intangible gallego pues valga para que realmente se retoma toda la problemática de lo que a partir de ahora llamaremos Susán y anteriormente llamado Parque Ofimático, porque los coruñeses de verdad que están deseosos de que esto se solucione de alguna vez. Muchas gracias, señor Coira. Señor Laje, pecha o debate. Gracias, señora alcaldesa. Grazas a todas e a todos polas súas reflexións, as súas aportacións e polo espírito crítico constructivo que se ve que incide non en poñer en cuestión o informe da Real Academia Galega, non en poñer en cuestión os pasos razoables que hai que dar para darlle nome a un lugar, a unha serie de vías, senón que, aproveitando que se fala de algo tan emblemático, pois se fai historia, se fai memoria, incluso supoño que actos de contrición, no sentido de que hai diferentes responsabilidades, pero, como digo moitas veces, temos que ser capaces de mirar cara adiante. Quero ao mesmo tempo anunciar que, seguindo a línea política que marca a nosa alcaldesa, señora Rei, hoxe mesmo o concelleiro de Urbanismo asumiu cos veciños e veciñas o compromiso de sentarse con eles no mes de setembro para facer unha mesa de traballo co obxectivo de atopar posibles solucións a un problema que non é do que estamos a falar agora mesmo. É dicir, agora mesmo estamos a falar do nomenclator, de poñerlle nomes ás vías, de denominar Xusán ao que todos coñecemos como parque ofimático, pero para non fuxir do asunto, para non poñernos de perfil, si quero anunciar que
é o propio concelleiro de Urbanismo, o meu compañeiro Juan Díaz Villoslada, o que hoxe mismo asumiu ese compromiso, un compromiso que ademais está nos acordos que se teñen realizado. Por lo tanto, señora Beira e señor Martínez, collo a reflexión que fan, a proposta que fan. Daremos pasos, pero falaremos cos veciños, e esos pasos non poden ser de outro xeito, tendo en conta que estamos a falar pois de dar un paso máis. Non? Pero tamén quero recordar, e teñen que entendelo, que houve uns cuantos gobernos antes e que tampouco resolveron esta situación. Co cal, bueno, creo que todos eso non resolve nada, esta reflexión, si resolve, igual que falamos da toponimia de 1722, tamén está ben recordar que seguramente agora se busque unha solución, pero ata o momento pois non se atopou, vamos a ser así de benignos, non se atopou nos últimos anos. Nos queremos resolvelo en tempo. Entendemos que tamén hai que resolver en tempo o que significa rematar todo o polígono para dotalo dos servicios públicos necesarios. A quen? Ao 100% a todas as familias que están chegando. É dicir, temos que ser capaces de ir resolvendo o día a día, as dificultades que hai no día a día con resolver problemas históricos. Non? Por iso creo que ten unha relevancia importante o que hoxe traemos aquí, que é algo importante falando dun barrio e falando de onde van a vivir novos veciños e novas veciñas, pero tamén do compromiso que se establece para constituir esa mesa de traballo e buscar posibles solucións. E iso faise pois seguindo unha liña, que é escoitar e buscar solucións. Ás veces tardan máis, fíxense se tardan máis que en 1990 puxéronlle parque ofimático, estamos no 2020, e é agora cando se resolven problemas e se dota e se servicios a todas esas familias que o precisan. A ver se somos capaces de non tardar 30 anos en resolver outros asuntos, porque diría algo bo de toda a corporación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Asuntos 2, 3 e 4, señor secretario. Sí, asunto número 2, aprobación do proxecto de expediente M3/2020 de concesión de suplementos de crédito, baixa por anulación de crédito, transferencias de crédito, modificación do anexo de subvencións nominativas, modificación do anexo de investimentos e modificación puntual das bases de execución do orzamento. Asunto número 3, aprobación do proxecto de expediente M4/2020 de modificación do anexo de subvencións nominativas e do anexo de investimentos do orzamento 2020. E asunto número 4, expediente 2020/1 de aprobación de recoñecementos extrajudiciais de obrigas para votar o orzamento de 2020, que serán en turno único de deliberación e de votación separada. Ben, como xa dixo o señor secretario, os asuntos 2, 3 e 4 serán debatidos conxuntamente, votados por separado. Terá a palabra en primeiro lugar o voceiro do Goberno, o señor Laje Tuñas, e despois haberá dúas quendas, unha de 5 minutos e outra de 3 minutos. Constan varias enmendas presentadas a estes puntos. Señor Laje pode explicar a que presenta o Grupo Socialista no turno do Goberno e o resto dos grupos enmendantes nos respectivos turnos. Ten a palabra para a exposición inicial. Grazas, señora alcaldesa. Estamos a debater o modificativo 3, o modificativo 4 e o recoñecemento extrajudicial de crédito. Para facer unha intervención o máis breve posible, tendo en conta que se vai a producir un debate amplio sobre estas tres cuestións, recordar que, como consecuencia da crise sanitaria desatada no mes de marzo polo COVID-19, este Concello veuse na obriga de acometer toda unha serie de investimentos para garantir a seguridade das persoas. Investimentos, moitos deles, contratados por vía de emerxencia que supuxeron un importante desembolso para este Concello. Entre outras cousas,
O Goberno local incrementou o gasto en higienización e desinfección de espazos públicos para mellorar aínda máis a súa salubridade. Boa parte dos fondos recollidos no primeiro dos dous modificativos de crédito que debatimos hoxe neste pleno ten que ver coa necesidade de asumir por parte do Concello o gasto levado a cabo pola Concellería de Medio Ambiente tanto nos plans de desinfección como nos sistemas de control de acceso ás praias. Para afrontar estes gastos, lóxicamente, non recollidos no orzamento en vigor, creo que é unha obviedade non ter que recordar que se elaborou e aprobou un orzamento sin que ninguén prevera, só faltaría a chegada dunha pandemia. Dado que ninguén contaba con iso, pois é preciso aprobar un modificativo de crédito que permita aportar a liquidez necesaria para esos investimentos. O primeiro dos modificativos supón destinar en altas de crédito un total de 521.539 euros, cantidade que na súa maior parte destinarase a afrontar gastos derivados dos medios habilitados por este Goberno para facer fronte ás consecuencias da pandemia. Fondos que proceden, a súa vez, tamén da anulación de unha parte do disponible para determinados contratos que a día de hoxe pois non precisan de todos os recursos que estaban consignados. Tamén, por outro lado, se dan de baixa 3 convenios nominativos por anulación de crédito vinculada a esos convenios e esas anulacións destínanse pois a dar cobertura a gastos que non estaban previstos para as escolas infantís municipais e que, pois teñen unha operativa bastante complexa e non se trataba de deixar durante meses sin fondos ás concesionarias, a pesar de que pois existen algunhas dificultades no eido administrativo. Hai que suplementar e para suplementar había que sacar recursos de algún sitio. Non que se refire ao modificativo 4, cabe recordar que estamos a falar singularmente de 2 convenios nominativos que están dirixidos á Academia Galega do Audiovisual, o que se fai a xuntalos nun único convenio cunha cuantía total de 104.500 euros. Do mesmo xeito, tamén os fondos que estaban previstos para a creación de hortos urbáns no Parque Adolfo Suárez, que eran 50.000 euros, cambian a unha partida xenérica vinculada á estrategia EIDUS, proxectos europeos para facer hortos urbáns en distintos puntos da cidade, tamén no Parque Adolfo Suárez. E no referido á aprobación do recoñecemento extrajudicial de obrigas para imputar o orzamento de 2020, estamos diante dun recoñecemento que non é ni máis ni menos que pagar no sustancial á concesionaria do transporte público urbano, algo que non é novo, que se repite prácticamente ano tras ano para cubrir a diferencia de precio entre o billete ordinario do bus e os billetes bonificados nas diferentes categorías. Recordar que a cantidade a pagar a concesionaria varía en función do número de viaxes computados. Tamén se destina outra cantidade para o tema da xestión de residuos na planta de Nostián, cantidade que ven determinada polo número de toneladas xestionadas na planta e que non forma parte de ningún canon fixo, o cal dificulta en moitas ocasións poder ter un nivel de precisión absoluto á hora de facer a presupostación. Si cabe recordar que o pago ascende, no caso do transporte, a 1.540.459, só por facer memoria, no ano 2014 foron máis de 1,8 millóns, no ano 15 foron casi 2 millóns de euros, e no 2016 1,9. O que quero decir con isto é que suele ser frecuente, suele ser habitual, non estou dicindo que o fixeran mellor nin peor, sino que dentro da práctica orzamentaria do Concello dos últimos 10 anos, pois derivado do tipo de concesión que há, do modelo de subvencións das viaxes, pois é un trámite que con maiores ou menores contías, pois todas as corporacións se ven obrigados a cumprir para facer fronte ao pago dun servicio que efectivamente estea prestado. En termos xerais, penso que o resumen dos 3 asuntos e para non alongar en exceso a intervención, nesta primeira intervención do Goberno, deixarío aquí. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Comezamos o debate, señora Martínez.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Sobre as enmendas presentadas pola Marea, aínda que podemos coincidir nalgúnas das súas demandas, respetamos o informe do interventor que sinala, entre outras cousas, que habería que concretar as partidas que se dan de baixa. Por iso imos votar en contra ese informe do interventor que, en caso de arbitrar o Goberno unha financiación con baixas de outros créditos presupostados, debería terse en conta que non debería eliminarse aqueles necesarios para o funcionamento dos servizos ou dos xa comprometidos con terceiros. O Goberno nos presenta esta opción a uns minutos de empezar o pleno e, aínda que pode arbitrar, non nos informa se tiveron en conta si estas baixas están comprometidas con terceiros. Nos gustaría coñecer a opinión do interventor. Si se pode aprobarse en esa xustificación, votaremos a favor, e se non, pois nos absteríamos. Si votaremos a favor dos modificativos e do recoñecemento extrajudicial de obrigas. O primeiro modificativo, o denominado M3, financia 4 transferencias positivas con outras 4 negativas para facer fronte a varios gastos importantes, como foi a instalación do sistema de control que limita o aforo ás praias por zón sanitarias, o pago dunha parte do convenio ao Grupo Naturista Hábitat, que estaba pendente de 2019, para cubrir os gastos extraordinarios para reforzar as desinfeccións en dependencias municipais a causa do COVID, e outra para a modificación do contrato do Servizo de Atención Animal, aumentando as medidas sanitarias e cubrindo as novas necesidades residenciais de cans e gatos, tan esquecidos, por certo, nos orzamentos anuais e coas escasas instalacións nas que se atopan albergados. As 4 transferencias negativas proceden da aplicación destinada ao contrato de recollida de residuos sólidos urbanos que, según se nos explicou dende Medio Ambiente, pode reducirse sen deteriorar o servizo. Tamén inclúe o modificativo 8 suplementos de algo máis de 9.800 euros, cada un para incrementar a dotación das escolas infantís municipais e pagarlles as indemnizacións por reequilibrio económico como consecuencia do COVID. Cando nos reunimos neste grupo coas directoras das escolas, esta era unha das súas principais reclamacións, das máis urxentes, polo que debemos dar resposta desde o Concello o máis axiña posible. Imos apoiar este modificativo, que tamén inclúe unha modificación nas bases de execución do orzamento por varios motivos. Porque son necesarias estas transferencias para os conceptos que se mencionan, porque contan con informes favorables de intervención e dos servizos económicos en canto a que o expediente aparece nivelado e equilibrado, e ademais porque consta no expediente que desde Medio Ambiente se acredita que pode reducirse ese importe de aplicación orzamentaria sen que sufra deterioro o servizo, cuestión esta que nos parece moi importante acreditar. No que respecta ao modificativo o M4, propónse unir 2 subvencións da Academia Galega do Audiovisual por un único convenio, cubrindo ambos os obxectivos de destino. Si este único convenio axiliza os trámites e resulta máis eficaz tanto para a Administración como para o subvencionado, pois creemos que é unha boa solución. Doutra banda, desde Medio Ambiente propónse reducir a partida do horto urbano comunitario no Parque Adolfo Suárez para incrementar a partida destinada á creación e posta en marcha dunha actuación conxunta dos hortos urbanos dentro da estrategia EIDUS, e aínda que aquí o que aprobamos é a modificación, desde intervención advírtese que a súa conformidade non predetermina a cualificación ou o sentido da fiscalización, apuntamento que compartimos dando o noso apoio ao trámite modificativo. O que nos preocupa neste modificativo é a execución de gastos no capítulo 4. Tan só 8 millóns de 38 millóns a 8 de xullo. Non chegan nin ao 25% do orzamento executado para as entidades que tanto o necesitan. En canto ao recoñecemento extrajudicial das obrigas de exercicios anteriores, se presentan, entre outras, 4 facturas da Compañía de Tranvías correspondentes a novembro e decembro de 2019, que supoñen máis d'1,5 millón de euros, quedando constatado e conformado polos servicios técnicos que o servizo se prestou, pero que os abonos das facturas non se puderon tramitar por falta de crédito. Ben, como decía o señor Laje, isto parece xa un clásico, tanto as facturas como a reprimenda do interventor mandato tras mandato. O problema con Tranvías é que creemos que debemos exixir máis control sobre os contratos existentes. Non pode ser que o Concello non saiba seguro cantos usuarios do bonobús suben realmente e cantas veces o fan ao autobús, porque
os aparatos onde o usuario pon a tarxeta ao subir na súa viaxe non están conectados a María Pita e, polo tanto, moito menos auditados. Creemos que sería convinte, por exemplo, coñecer datos de número de usuarios por franxas horarias e días da semana para poder estudialos e facer propostas. A compañía de tranvías busca o seu propio beneficio. Está ben que as empresas gañen cartos, pero neste caso o bus urbano é un servizo público que dende o goberno se debería de controlar moito máis, porque son moitos millóns os que se invirten nel ao ano. Creo que a obriga do goberno, tendo en conta que é un goberno en minoría, debe ser proporcionar a máxima transparencia cos contratos e as facturas que se pagan. Os cidadáns necesitan xestión adecuada da caixa común e un pago desta magnitude debe ter o maior control posible. Desde este grupo, como merecen os cidadáns, sempre reclamamos transparencia, control e xestión. E como se está acabando o tempo e non me quero meter noutras cousas, deixo para despois. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorque. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, quero comezar saudando os membros da corporación, o persoal do Concello da Prensa e o público que segue hoxe este pleno. Entre eles, os veciños afectados polo parque ofimático e as directoras da rede de escolas infantís, a elas e a eles, quero manifestar, en nome do Grupo Municipal do BNG, o noso apoio ás súas demandas. Hai un xornal galego que ten unha sección diaria titulada Con pólvora e magnolias, parafraseando o poemario de Xosé Luís Méndez Ferrín. Como este é o derradeiro pleno do curso político, permítanme que comece a miña intervención repartindo pólvora e magnolias. A pólvora, por suposto, que ninguén se alpobrice en sentido figurado. Magnolias para dúas persoas que nos deixaron dende o último pleno. Elvira Varela Bao, que era memoria viva das Irmandades da Fala e do galeguismo republicano na nosa cidade, e Pepe Temprano, que era memoria viva da nosa tradición musical. E a pólvora para Javier Tebas. Pólvora polo seu comportamento irresponsável, poñendo en perigo a saúde pública e causándolle un grave prexuízo reputacional e económico a esta cidade. Pólvora porque temos memoria e non esquecemos cando intentou fixar a responsabilidade do asasinato de Gini nos xareiros do Dépor. E pólvora porque o mundo do fútbol profesional non pode ser gobernado como se fose a súa finca particular por un capo da extrema dereita. Mais entrando xa en materia, vou centrar esta primeira intervención en fixar posición respecto dos expedientes M3 e M4. Non temos nada que obxectar as modificacións que se introducen no expediente M4. Dunha banda se unifican os dous convenios asinados coa Asociación Galega do Audiovisual nun único convenio, sen que varía a cantidade total. A explicación parece-nos razoável. Un dos convenios estaba destinado a contribuir aos gastos xerais da Academia e os gastos ordinarios da actividade a desenvolver en 2020 e o outro a contribuir aos gastos ordinarios da Film Commission. Pero dado que a Film Commission se desenvolve con persoal e medios da Academia, a división en dous convenios dificultaba a xustificación. A outra modificación, o único que pretende é integrar unha actuación específica, dotar o Parque Adolfo Suárez dun horto urbano nun plan de actuación global, creación e posta en marcha de hortos urbanos polos distritos da cidade. Máis relevancia ten, dende o noso punto de vista, o expediente M3, pois unha parte importante das modificacións teñen por obxecto atender a situación provocada pola pandemia. Así, parte das transferencias de crédito están destinadas a cubrir os gastos de desinfección de distintas instalacións. E a este respecto, gostaríanos facer un apuntamento. No seu día fomos moi críticos co convenio suscrito a través da Deputación con Traxa. Entre outras cousas, entendíamos que a campaña de limpeza integral debía ser asumida polos servizos ordinarios en vez de duplicar na práctica o contrato e incrementar o gasto. Díxosenos que non era posible a asunción pola concesionaria porque a adxudicación estaba recurrida e que a nova situación xerada pola pandemia ia facer que o recurso a Traxa fose aproveitado para atender as novas necesidades de desinfección. E agora resulta que o convenio con Traxa aínda non está asinado. En setembro entra en vigor o novo contrato de limpeza viaria e debatimos neste pleno unha modificación orzamentaria, entre outras cousas, para pagar o custo das desinfeccións.
Unha razón máis, dende o noso punto de vista, para que o convenio con Traxa sexa reconsiderado. O suplemento de crédito de máis de 78.000 euros ten como finalidade afrontar o gasto derivado do pago das indemnizacións para asegurar o reequilibrio económico das escolas infantís tras o peche por mor da pandemia. Con esta cantidade aténdense só as necesidades dos meses de abril e maio, faltan outras mensualidades e falta atender a necesidade de reequilibrio económico de outros centros, como é o caso do centro de día Nova Boa Andanza. Desexamos que estas necesidades de reequilibrio se atendan canto antes. Pero toda esta situación suscita, por parte do BNG, unha última reflexión. Porque, insisto, o expediente M3 ten como finalidade fundamental cubrir gastos derivados da situación xerada pola pandemia. O impacto económico da pandemia vai afectar as finanzas municipais en forma de baixada de ingresos e de incremento de gastos. Existe unha demanda unánime para que o Concello mobilice recursos que permitan afrontar as consecuencias sociais e económicas da COVID, por iso aprobamos o Presco, e mentras iso sucede, o Estado, en vez de derrogar dunha vez a Lei Montoro, flexibilizar a regra de gasto e permitir a mobilización de recursos para atender as necesidades no ámbito local, o que fai é pretender confiscar o remanente e o superávit do que dispoñen as institucións locais. Parécenos total e absolutamente escandaloso e anuncio xa que o BNG presentará iniciativas en todos os ámbitos nos que ten representación ante esta situación. Nada máis, reservo o resto dos argumentos para a segunda intervención. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei, e bo día de novo a todos e a todas. Non o tiña pensado dicir, pero xa que o saca o señor Jorquera, vaya outra de pólvora dende a Marea Atlántica para o señor Tebas, e aproveito para lamentar que hoxe non esteamos debatendo e votando a proposta da Marea Atlántica de aprobar unha declaración institucional para declaralo persona non grata. Debatemos agora de xeito conxunto 3 expedientes orzamentarios que nos propón, digamos, de xeito unilateral o Goberno, quero decir con isto non pactados previamente antes da súa presentación. Un é un recoñecemento extrajudicial de crédito de 1,6 millóns de euros e 2 cambios no orzamento que rondan aproximadamente o medio millón de euros. O recoñecemento extrajudicial, a legalización plenaria diso que tanto o Partido Socialista como o Partido Popular chaman facturas irregulares cando gobernan outros, ademais dun síntoma de mala previsión en algún caso, como indica o interventor no seu informe, non deixa de ser o resultado de 2 decisións tomadas polo Partido Socialista contra o criterio da Marea Atlántica e pensamos tamén que contra o interese xeral da cidade o ano pasado. A primeira foi tumbar o proxecto orzamentario do goberno de Xulio Ferreiro a comezos de ano, e a segunda, xa despois das eleccións, negarse a aprobar uns novos orzamentos para 2019 que terían evitado este expediente e que lle terían permitido ao Concello, ademais, recuperar as súas plenas capacidades financeiras. Os 2 cambios no orzamento que se propoñen son, digamos, de conxuntura para atender desviacións para facer fronte a asuntos sobrevidos nas últimas semanas e nos últimos meses, en circunstancias coñecidas por todos e por todas, en algún caso tarde, xa na comisión chamamos a atención sobre a demora na tramitación do reequilibrio das escolas infantís e en que houvese a tal data algunha mensualidade sen cubrir, digamos, de marzo, e non se completase ata a data de hoxe. E o modificativo M3, o que ten máis contido, aproveita tamén para facer unha modificación das bases de execución que parece superficial, pero que aposto a que o Partido Socialista non tería apoiado de non estar no goberno, como así nos indica a experiencia. Non me vou deter neste punto, xa foi abondo explicado na primeira intervención do Concelleiro de Facenda e nas sucesivas de Ciudadanos e o BNG. Paso a explicar brevemente as emendas presentadas pola Marea Atlántica. Son 2 emendas presentadas con ánimo construtivo e de aí que se presenten abertas. Sería moi doado para nós sinalar determinadas baixas con máis ou menos contido político, preferimos non facelo para non condicionar baixas concretas para deixalas estas emendas abertas ao acordo co Goberno e a que saian adiante afectando
digamos, sen afectar de maneira coherente co equilibrio orzamentario. A primeira das emendas pretende recuperar un dos investimentos que incluímos originalmente nos orzamentos como resultado dos acordos entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista e un investimento que se descartou, malia a nosa oposición, co argumento que pensamos que é falaz de que era imprescindible para financiar as medidas de rescate social e reactivación económica fronte á pandemia. E digo que nos parece falaz porque había, evidentemente, alternativas. Prescindir deste investimento destinado a impedir que a entrada de auga salgada na rede de saneamento provoque a merma na calidade da depuración da EDAR e a saída libre ao mar de augas residuais sen tratar é, dende logo, dende o noso punto de vista, un erro, cando menos por dúas razóns. Primeira, evidente, polo seu impacto medioambiental e, en segundo caso, porque non deixa de supoñer engordar a lista de acordos incumpridos neste ano, 3 de cada 4, a data de hoxe, que, por decirlo suavemente, escurecen o horizonte de gobernabilidade. A segunda das emendas propón 3 novos convenios con entidades da cidade, un de 15.000 euros co Hockey Club Borbolla de Monte Alto para darlle apoio ao seu principal equipo feminino que na vindeira tempada xogará de novo na máxima categoría e terá que facer fronte a múltiples viaxes, como saben quen coñece a dinámica habitual do hockey feminino. Outro de 25.000 euros coa Asociación de Salas de Concertos, Clubtura, para contribuir á celebración dun festival consagrado ás bandas locais e á recuperación da música ao vivo nun momento tan difícil para o sector e para esta actividade. E, por último, outro de 15.000 euros coa Asociación de Librarías da Coruña, unha entidade de recente creación e entidade felizmente empeñada en impulsar e organizar actividades de promoción da lectura na cidade. Pensamos que son propostas razoadas e razoables, que son xustas, que son oportunas e que, ademais de resolver problemas en dúas áreas nas que a xestión, como vimos insistindo, sabe ser moi deficiente, dotan de algo máis de contido político, uns expedientes, como dicíamos ao comezo, de conxuntura. Agardamos que sexan, que prosperen, sen necesidade de que haxa que procurar unha maioría no seu favor neste pleno, que é, evidentemente, unha alternativa que a oposición ten para aprobar emendas que foi moi transitada durante 4 anos neste pleno e que a Marea Atlántica, de momento, por responsabilidade e ánimo constructivo, aínda decidiu non explorar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego. Buenos días, muchas gracias. Voy a empezar por el M4, anunciando nuestro voto favorable. Simplemente se trata de una modificación del anexo de subvenciones para agrupar en un solo convenio los dos que se habían aprobado para la Academia Galega de Audiovisual, para facilitar su justificación, según indica el informe propuesta, y modificar el anexo de inversiones para unificar en una sola partida presupuestaria la ejecución de huertos urbanos. No le vemos ningún problema. En cuanto al M3, voy a empezar por las enmiendas de la mayoría. Señor Martínez, se quejan constantemente del abuso por parte del Gobierno, de las comisiones urgentes, de que mandan tarde la documentación, de falta de información, de que no hay transparencia ni negociación. Nosotros también, pero lo que ya era costumbre cuando gobernaban, lo sigue practicando desde la oposición. Si tan urgentes eran sus enmiendas, pues porque las han presentado ayer, cuando podían haberlo comentado en la comisión, y además descuadran el presupuesto. En cuanto a la enmienda número 1, con la que podemos estar de acuerdo, y de hecho se dijo en la DAR de Bens, proponen la ejecución de las obras del proyecto con Puerta del Colector Riazor Zona DAR de Bens y proponen incluir la primera anualidad, 471.500 euros, pero no dicen con qué se va a financiar. En la exposición de motivos lo justifican en que estaba incluido en los acuerdos PSOE-Marea para aprobar el presupuesto en vigor, el famoso Pacto a la Coruñesa, pues con el Gobierno tenían que haber hablado. La segunda enmienda, pues proponen 3 convenios. Nosotros podríamos haber incluido muchos más que serían también necesarios y de gran interés y que nos han planteado entidades. Pero hemos quedado en que la Comisión de Hacienda se iría valorando tanto la ejecución del Plan de Rescate Social y Económico, que por cierto todavía no se ha empezado a ejecutar, como la propia ejecución del presupuesto. Nosotros somos leales y hemos esperado a septiembre o a que nos se vuelva a reunir la comisión e ir viendo cómo va el asunto, porque también tenemos convenios para incluir. Muchas entidades los están pidiendo. Inexplicable la autoenmienda del Partido Socialista que nos presentan hoy, justo antes de empezar el pleno, en la que, por cierto,
le tienden la mano, señor Martínez, no se queje de que no hay negociación, porque diciéndoselo o presentándoselo, negociado está su segunda enmienda que va a salir adelante. Están el Partido Socialista, se ha elegido, en este caso, reeditar el pacto a la coruñesa que estaba empezando a hacer aguas. No podemos apoyar sus enmiendas, señor Martínez, ninguna de las dos, porque desequilibran el presupuesto que ustedes mismos votaron a favor y se incumplen, como dice el interventor, el artículo 16 del Real Decreto 500/1990 y la Ley de Haciendas Locales. Es algo claro, el acuerdo sería ilegal y además sería nulo de pleno derecho, ya que pues no hay partidas para debajo. Sí, se podría aprobar con el apoyo y el bastón que le han tendido aquí el Partido Socialista. No vamos a apoyar tampoco la enmienda del Partido Socialista, porque nos parece totalmente desleal y arbitraria. ¿Por qué estos convenios y no otros? ¿Por qué? ¿Por qué no han querido hablar con nosotros? Les hemos tendido la mano desde el minuto 1. Hasta ahora lo hemos hecho bien. Se ha aprobado el Presco, como le han denominado el Gobierno. ¿Por qué dan estas bajas ahora de estudios y trabajos técnicos? Esto se ha pensado hoy por la mañana. Es muy raro. Normalmente las bajas las tienen que informar los servicios. ¿Por qué no hay un informe del interventor en la enmienda del Partido Socialista y si lo hay en las enmiendas de la Marea, que son clarísimamente ilegales? Pero bueno, no entendemos, sinceramente no entendemos por qué no se ha querido hablar con nosotros y se nos presenta esto hoy por la mañana. Estamos de acuerdo en que se modifique la base quinta de ejecución del presupuesto para acumular la fase de disposición del gasto y la de reconocimiento de obligaciones en una única, para convenios y subvenciones, a ver si así son capaces de tramitarlos de una vez, porque el retraso en el pago de los convenios y su tramitación es una queja constante de todas las entidades y asociaciones. Fíjese, en el cuadro que adjunta a 10 de julio, de 36 millones de capítulo 4, convenios, transferencias corrientes, han gastado 8, un 22%, y ahora prueban otros nuevos. Pedimos que agilicen los pagos y que reformulen los convenios que no se puedan ejecutar en su totalidad. Pero para eso hay que hablar con las entidades, algo que no se está haciendo. En cuanto al resto del expediente, la justificación es bastante pobre, si me lo permite. El propio interventor dice que en su momento fiscalizará el gasto y hará las consideraciones que estime conveniente. Los desequilibrios, bueno, las escuelas infantiles, obviamente, pero hay más concesionarios que los han presentado. Lo más chocante de todo el expediente M3, los 210.000 euros para desinfecciones del COVID en distintas zonas de la ciudad. Están pendientes de firmar el convenio con Traxa de hasta 600.000 euros, que precisamente, entre otras cuestiones, era para esto. Ahora no saben ni el importe por el que lo van a firmar ni la duración. Lo cierto es que los contratos de recogida de basura y limpieza viaria siguen sin formalizarse. El de recogida de basura ya es un culebrón. Desde enero de 2017 sin contrato y ahora hay que volver a la fase de valoración técnica de las ofertas, porque se ha hecho mal por parte de la Marea y por parte del Partido Socialista. La realidad es que los camiones, hoy mismo viene en la prensa, y la maquinaria están destrozados, que la ciudad sigue sucia, que huele mal en muchas zonas, que los hosteleros se siguen quejando. Ningún cambio con respecto al Gobierno de la Marea. Eso que hemos estado 3 meses confinados, la calle no se ha ensuciado tanto, lógicamente, y la hostelería y el comercio, por desgracia, no están a pleno rendimiento. No sé, sinceramente, qué desinfección se ha realizado. En 2019 pagaron 40 millones de euros en facturas irregulares, casi todas por prestaciones en contrato. En 2020 van a ser más porque siguen los mismos contratos sin licitar y algunos otros más, como Nostián. Seguimos esperando ese listado de servicios que no tienen contrato. El último asunto objeto de debate, que son las facturas, los reconocimientos judiciales, pues para la siguiente. Grazas, señora Gallego. Polo Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Gracias a todas as voceiras e voceiros. Efectivamente, tanto M3 como M4, como o recoñecemento extrajudicial, pois deixa pouco espacio a ter unha posición crítica. Evidentemente, os grupos que están na oposición teñen que buscar maximizar aquelas cousas que son mellorables, algunhas
nas que podemos estar en desacordo, outras podemos coincidir, pero enténdese perfectamente que na labor de crítica pois poida haber posicións diferenciadas. Penso que se perde un pouco de credibilidade cando se tende á exageración ou á desmesura. Creo que é moito máis creíble cando se axusta un pouco máis á realidade. Señora Gallego, só por poñerlle un exemplo que vostede vai me entender, decir que está todo igual, vostede sabe que non é certo. Podría decir algunha cousa? E ter razón, cando dice algo de forma tan tremendista, acaba perdendo, porque vostede sabe que está adxudicado o contrato da limpeza viaria e que teñen 2 meses dende que está adxudicado ata a súa posta en marcha. Co cal, non é igual, este goberno resolveu aquilo que non estaba resolto antes. Sería vostede moito máis creíble se fora capaz de conceder. E eu recoñézolle, hai un problema administrativo bastante importante porque o da recollida ainda non está resolto. Este goberno gustaría que estuvera resolto. Cumplimos o que nos mandan os tribunais. Non facemos ni máis ni menos que o que faría vostede ou calquera, non? En calquera caso, sí me gustaría, primeiro, aclarar, agradecer, como sempre, as aportacións, aclarar que, cando se fala das desinfeccións, estamos a falar de algo que se produxo entre marzo e xuño. Quero recordar cando se debateu na Diputación, que foi a finais de maio, un convenio de Traxa, digo, non por nada, é difícil que se utilice algo para algo que xa está feito, vale? Creo que tamén é entendible o que se pon sobre a mesa, o convenio de Traxa firmarase a maior brevidade nestes próximos días, pero creo que estaría ben que fósemos capaces de dimensionar, non? E tamén é certo que a finais de setembro debería de empezar a funcionar o contrato de limpeza viaria. Cabe recordar que a desinfección, só por informar, non por facer un retruque, pero sí por informar, a desinfección non supón unha limpieza a fondo da cidade. É dicir, se entrou en centros cívicos, residencias, colexios, en outras dependencias, se fixeron entradas en entornos incluso de entidades que teñen unha importancia moi relevante no ámbito dos servizos sociais, e iso ten pouco que ver ca limpieza a fondo da cidade. O digo só porque seamos un pouco rigurosos. Iso é o que supón a actuación de desinfeccións durante a pandemia do COVID-19. Por que explico isto? Creo que seguramente todos o sabemos, non? Pero é bo decilo. Os gastos que se producen a maiores e que non están contemplados no orzamento teñen que ver con iso. E iso é o que figura no M3. Non figura nin o contrato, nin a limpeza, nin ninguna das cousas que se dixo aquí. Só por aternos un pouco, o digo, señor Jorquera, o digo por ser fiel ao que estamos a debatir. O cal non quere dicir que un non poida falar de calquera outro tema que é entendible. Por certo, manifestarlle que non nos cambiou o parecer nin con unhas eleccións, nin co cambio, nin despois do confinamento con respecto aos remanentes, ao superávit e á actuación do Estado. Seguimos pensando que as entidades locales son maiores de idade e, polo tanto, que se debe de actuar nese sentido. E iso é o que lle pedimos ao Goberno de España, que teña en conta a maioría de idade das entidades locais. Co cal, señor Jorquera, que saiba que seguimos pensando o mismo e que imos a atoparnos niso, non? Respecto do pago das facturas, pois, efectivamente, creo que é algo que é pouco discutible pagar aquilo que está realizado. Respecto das escolas infantís, só decir que o reequilibrio se autorizou un 12 de abril cando o estado de alarma rematou en xuño. E se fixo por unha razón, porque as escolas infantís están xestionadas por empresas, pero realmente por persoas, que non hai beneficio e, polo tanto, coa sensibilidade suficiente como para que non estuveran meses e meses esperando a recibir algún ingreso. É certo que se vai con retraso, e é certo que hai problemas, e é certo que un non o pasa ben con unha situación que administrativamente é moi lenta e que, desde logo, pois somos conscientes das dificultades. Pero era moito peor retrasar meses e meses unha situación que se iba polo libro
e perdón pola expresión, que ningún habilitado o sinta como tal. Se íbamos estrictamente por ese tal, nos podíamos ver abocados a unha situación que tampouco sabíamos a cantos meses iba a conducir. É certo que vai con retraso, eu quero decirlo aquí, pero tamén é certo que se tomou unha decisión 3 meses antes de que rematara o estado de alarma. Se esperamos a que remate o estado de alarma, que era o que decía o libro, non sei en que situación estarían as empresas que xestionan hoxe as concesións. E remato, señora alcaldesa, si dicindo con respecto ás emendas que con respecto á comporta do colector da edad de ben, señor Martínez, nós o que nos comprometemos é no mes de setembro, falado coa propia Concelleira de Medio Ambiente, a estudiar unha fórmula que permita poñer en marcha isto. Eu o que lle pediría é que pudéramos falalo, que pudéramos estudialo e que pudéramos buscar unha saída. No resto, espero que poidamos chegar a un acordo na proposta que facemos a través das emendas. E, señora Gallego, de verdade, non hai ningún tipo de problemas. Nos agradecemos moito as súas aportacións. Nos veremos. Será posible estudiar todas as propostas que teñan. O plan de rescate non lle demos unha relevancia que non ten o que vostede acaba de poñer de manifesto. Hai que buscar entendemento e eu creo que todos debemos de traballar en positivo. Remate, señor Laje. Moitas grazas. Última quenda, señora Martínez, 3 minutos. Moitas grazas, señora alcaldesa. Retomando o tema das facturas da compañía de tranvías, os recoñecementos de expedientes extraxudiciais de crédito deben ser algo de carácter excepcional. Neste caso xa é habitual, non lle foi pagado pola actuación irregular realizar un gasto sen crédito dunha administración que cuns orzamentos prorrogados de 2018 non podería facer fronte por carencia de crédito aos pagos das facturas de novembro e decembro de 2019. Para evitar que situacións como esta sexan unha práctica habitual, instamos ao equipo do Goberno a facer caso ao informe de intervención efectuando unha maior previsión de consignación orzamentaria para a achega municipal ao prezo do Servizo de Transporte Urbano de Viaxeiros, xa que consignar nos orzamentos de seguintes exercicios crédito para facer fronte a un gasto xa realizado en exercicios anteriores nos que o crédito era insuficiente, ademais de ser unha actuación irregular contravindo a legislación, corre o risco de non contar co financiamento suficiente para asumir en esa situación, sí que nos veríamos nun enorme problema ao non poder facer fronte a un gasto xa realizado. Doutra banda, ademais das facturas da compañía, temos outras 2 facturas onde cabe destacar facer mención a 2 delas. Unha factura pola xestión dos residuos de Nostián, que tamén require ser conscientes de que é necesaria unha maior revisión en canto ao cálculo sobre as toneladas de residuos. E outra factura polo aloxamento de cans e gatos, porque xa non caben máis no centro de acollida, e se esta situación se repite todos os anos debe afrontarse a recomendación da intervención de realizar unha licitación aberta conforme á Lei de Contratos para prestar este servizo que cada vez irá en aumento. Finalmente, dado que debemos asumir estas obrigas contraídas, o noso voto será a favor, pedíndolles unha maior disciplina orzamentaria en próximos exercicios con previsións máis realistas, especialmente en facturas de grandes importes. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Jorquera, polo Bloque Nacionalista Galego. Grazas. En primeiro lugar, quixera facer uns apuntamentos sobre o expediente de recoñecemento extrajudicial de obrigas. En total, recoñécense obrigas por perto de 1.700.000 euros, a maior parte perto de 1,5 millón de euros, corresponden a 4 facturas da compañía de tranvías pendentes de abono correspondentes a novembro e decembro de 2019. E a ese respecto, quixéramos facer 2 consideracións. A primeira, facemos nosas as observacións feitas polo interventor e a facer cita textual de algunha delas, pero como quero falar de máis cousas non o vou facer. En calquer caso, gostaríanos que se tivesen moi presentes estas observacións, pois o propio interventor lembra que acudir aos recoñecementos extrajudiciais ten que ser excepcional, e en cambio neste Concello estáse convertindo en norma. Pero ademais ese recoñecemento de obrigas de perto de 1,5 millón coa compañía de tranvías merécenos outra consideración, a necesidade de revisar o actual modelo de concesión. Por que o comentamos? Porque ese desfase de 1,5 millón de euros é froito dunha infraestimación do monto da subvención do Concello ao billete de prezo reducido durante os meses de novembro e decembro de 2019. E que acontece? Por que decimos que é necesario revisar o modelo concesional? Porque, dende o noso punto de vista, o actual modelo o que provoca é un absurdo. Canto máis usuarios teña autobús,
canto máis uso se faga do transporte público, en definitiva, canto máis éxito teña, pese a que iso representa maior negocio para a concesionaria, máis ten que pagar o Concello. Bueno, nos creemos que é un modelo a repensar, lamentamos que a concesión se prolongase até 2024, mas en calquera caso, unha das tarefas a abordar neste mandato é a revisión das condicións de concesión de cara ao novo concurso. Creemos que é unha tarefa que hai que ir acometendo xa. Pero, en calquer caso, e para fixar posición xa final sobre os expedientes que se están debatindo, o BNG non vai dificultar co seu voto a aprobación destes expedientes, imos votar a favor, pero nos imos abster nas emendas. E imos absternos nas emendas por unha cuestión de método. E as formas en política son moi importantes porque as formas acostuman a ser definitorias do fondo. Se o que se trata co expediente M3 é de atender novas necesidades xeradas pola COVID, ninguén aquí adivinho, a COVID xerou necesidades imprevistas e necesario dotalas orzamentariamente, o BNG, por responsabilidade, non vai nunca a dificultar esas modificacións. Pero eu quero lembrar que estamos modificando uns orzamentos que foron froito dun proceso de diálogo entre grupos e dun acordo entre 3 grupos. E se está indo nas emendas a modificar aspectos que non foron dialogados. Parécenos, sinceramente, unha falta de respeto. Unha falta de respeto, en particular, co BNG, que participou dese acordo que permitiu a aprobación dos orzamentos para o ano 2020. Non temos nada en contra dos contidos concretos desas emendas, pero igual que esas, o BNG podría ter presentado 50 si se abrise ese melón, pero estábamos ante unha modificación puntual. E que todo isto non fose dialogado merécenos, polo tanto, reprobación en canto a maneira de funcionar. E pido que se tome nota, porque o BNG non está aquí de espectador para aplaudir o que fan outros. E iso tamén quero que se teña claro. Por lo tanto, reitero o noso voto favorable, pero imos absternos por este problema de método na votación das emendas. Como en calquer caso, esta vai ser a miña última intervención antes do remate do curso político, e non quero que isto remate con mal sabor de boca, quero aproveitar para desexarlles a todos que disfruten o posible do mes de agosto, se é que a COVID non lo permite. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martín. Adiante. Grazas, señora Rei. Vou responder brevemente algunhas das intervencións da quenda anterior. Comezo polo final. Señor Jorquera, eu comprendo unha parte da súa indignación, que lamento é que non fose vostede tan comprensivo cando en acordos anteriores se modificaron acordos moi sustanciais dos que permitiron a aprobación dos orzamentos, como é o caso da modificación do anexo de investimentos, que implicou a eliminación de investimentos que permitiron no seu día a aprobación de orzamentos. Pero, bueno, digamos que a exquisitez metodolóxica vai por temporadas. Señora Gallego, en 4 anos, con vostede como portavoz, o Grupo Municipal do Partido Popular esgotou todas as perversións posibles, cando menos as que nos daba a nosa humilde imaginación do procedimento de emenda, de modificacións orzamentarias ou de aprobación de orzamentos. Así que leccións sobre método e técnica de emenda a modificacións orzamentarias de vostede ningunha. Señor Laje, eu comparto o consello que lle dá a señora Gallego, de que, efectivamente, a mesura, a ponderación, ás veces se traduce en maior credibilidade nas críticas. Agora, tamén, con todo o cariño, tamén lle dou un pequeno consello a vostede. Cando xa un se aproxima ao ano e medio a fronte dun goberno, a matraca de que todo é responsabilidade dos anteriores tamén empeza a significar unha certa perda de credibilidade nos argumentos. Temos un exemplo moi recente, as decisións do Tribunal de Contratación de Galicia que obrigan a retrotraer a adxudicación do contrato do lixo xa son decisións do seu goberno e non do anterior. Dito isto, despois de escoitar ao portavoz do Goberno, entendemos que as nosas propostas de convenios están recollidas na emenda transaccional, co cal retiramos esa emenda para que prospere a transacción, e no caso da comporta de Riazor, como xesto de boa vontade e entendendo que no mes de setembro, é dicir, de hoxe,
en 6 semanas imos poder recuperar ese investimento incluído nos orzamentos, nos acordos orzamentarios deste ano e que saiu despedido cando negociamos o Presco, se vai poder recuperar. Así que, como xesto de boa vontade, retiramos esa emenda e confiamos en que se faga efectiva no mes de setembro. Para rematar, evidentemente, hoxe, coas emendas propostas pola Marea Atlántica, van prosperar estes modificativos. Tamén, como Consello de Agosto, non se deixen enganar polo espellismo, porque sen a xenerosidade e o sentido da responsabilidade dos grupos da oposición, entre eles probablemente non prosperaría. Quero dicir con isto que non se identifique, que non se faga unha equivalencia entre que as cousas sexan máis fáciles con que as cousas se estean facendo ben. Pola nosa banda, reiteramos que seremos incansables na procura de acordos cando eses acordos sexan xustos e útiles para a cidade, pero que tamén seremos inflexibles no combate do que nos pareza inxusto para a cidade. Sabemos que están moi orgullosos de algunhas das súas decisións urbanísticas, non se enganen tampouco, algunhas delas, como a da Agra das Percebeiras, non se vai aplaudir nesta cidade, pero non esquezan que os expedientes de modificación de crédito levan tamén, e expliquen yo tamén a algún asesor que anda despistado, ao estado de execución. O estado de execución a 8 de xullo dos orzamentos deste ano é do 29,6% no global e do 4,3% nos capítulos 6 e 7. Xa saben, non é un arcano. Créditos totais, obrigas recoñecidas netas. Ese é o nivel de execución. E nós pensamos, e témolo dito máis veces, que este baixo nivel de execución o que evidencia é que hai un problema de falta de xestión, especialmente grave en algunhas áreas, prácticamente en branco dende que cambio o goberno, e ademais un problema que hai que xulgar e avaliar, digamos, en función das facilidades que están a ter. Non hai excusas con todas as críticas feitas e por facer deste grupo municipal da Marea Atlántica. O certo é que permitimos neste pouco máis dun ano a aprobación dos orzamentos, a aprobación das ordenanzas fiscais, a aprobación de modificativos de crédito, a aprobación do Presco, así que se o orzamento non se executa e se a final de ano nun contexto tan difícil como derivado da pandemia, onde o gasto público é máis importante aínda do que xa era, se nesta situación a final de ano quedan recursos sen executar, será unha moi mala noticia e unha responsabilidade exclusiva do Goberno. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias, señor Martínez. Los 4 años de su gobierno exploramos todas las técnicas legales para aprobar enmiendas, para aprobar presupuestos, para no aprobarlos, legales. Ustedes retiran sus enmiendas, una porque es ilegal y la otra porque ya se la ha aprobado el Partido Socialista. Señor Lange, la enmienda, efectivamente, de la Marea sale adelante con la autoenmienda del Partido Socialista que nos entregaron en este salón de plenos. Repito, sin informe de los servicios técnicos, sin informe del interventor, que puede ser, pero bueno, las de la Marea sí cuentan con ese informe. Y bueno, usted agradece nuestras aportaciones, yo le agradezco que nos lo agradezca, pero le agradeceríamos mucho más el diálogo con todos los grupos. Tiene razón el señor Jorquera, pero bueno, que hayan aprobado los presupuestos, aquí habrá más presupuestos, habrá otros asuntos que vendrán a pleno y yo creo que el ejemplo que hemos dado con el Presco es el que tenemos que tener en este salón de plenos o es el que deberíamos tener, sobre todo cuando se presume de diálogo. Si lo que quieren, yo entiendo que la Marea intente tensar la cuerda porque han desaparecido del Parlamento de Galicia y no quieren desaparecer de aquí, pero que el Partido Socialista quiera replicar lo que ha sucedido en el Parlamento de Galicia en este ayuntamiento, creo que no les conviene. En cuanto al último asunto, que es los reconocimientos extrajudiciales, me voy a centrar en los 138.000 de la planta de Nostián por el tratamiento de residuos del 21 al 30 de noviembre. Según el informe que acompaña el expediente, como no había crédito suficiente, dividen la factura de un mes en 2 facturas. Una parte la pagan el año pasado y el resto es lo que traen ahora a pleno. Esto también es una novedad. En enero finalizó el contrato y ahora termina la supuesta prórroga. Del pliego nuevo no se sabe nada, según la Marea ya estaba hecho
y para licitar, pero bueno, la realidad es que ahora van a licitar un contrato de emergencia. Mientras tanto, pues veremos cuándo se licita el verdadero contrato. Eso sí, es rizar el rizo. Y, por cierto, el vertedero sigue sin sellar. Limpieza viaria, le tengo que recordar que 2 meses sí, pero llevan 1 año de gobierno, sigue sin formalizarse el contrato. Recogida de basura, vuelta a empezar después de 1 año. Los contenedores están adjudicados, pero sin colocar, y Nostián sin comentarios. Espero que por lo menos la empresa esté pagando el traslado de los rechazos. Y esto es ser realista, esto no es ser tremendista. La ciudad sigue sus cielos contratos sin formalizar. No sé si es por el área de medio ambiente o por su plan de contratación, pero realmente resultado de momento ninguno. 40 millones de facturas pagadas sin contrato en 2019 y en 2020 van a ser más. Otro tema importante, bueno, empiezan a pagar tarde. El mes de mayo ya han sido 35 días, creo recordar. Otro tema muy preocupante, la escasa ejecución del presupuesto que comentaba el señor Martínez. De 318 millones del presupuesto total han gastado 94, ejecutaron el 29,5%. Del capítulo 6, inversiones, de 38 millones que tienen, han gastado 8, el 22%. Del capítulo 7, que incluye, entre otros, las ayudas a la rehabilitación, han ejecutado 100.000 euros, obligaciones reconocidas, no pagos, de 14 millones, el 0,7%, es decir, pagan nóminas y poco más. Como decía, empiezan a pagar exactamente el mes de mayo 35,66 días. Esto no es por culpa de la pandemia, esto es gestión. Todo esto tiene consecuencias muy graves, no solo en la imagen que se proyecta de la ciudad, sino también en el empleo. La EPA del segundo trimestre refleja que la tasa de paro en la ciudad sube casi el doble que en Galicia con respecto a hace 1 año y que el número de ocupados en nuestra ciudad disminuye 5,68 puntos con respecto a hace 1 año. En España, ya no digamos, 1 millón de parados más sin tener en cuenta los ERTEs que no cuentan en este caso. El próximo trimestre veremos qué pasa y el otoño va a ser mucho peor. Es urgente la reactivación económica de la ciudad. Lo peor de la crisis económica está por llegar. Es fundamental la ejecución de la obra pública, agilizar las licencias, las ayudas a la rehabilitación y, por supuesto, el Presco. Empieza agosto pasado mañana. Nosotros mantenemos la mano tendida para ayudar en todo lo que le haga falta a este Gobierno. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Última intervención, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, señor Martínez, voceiro da Marea Atlántica, gracias por retirar a emenda relativa á comporta. No mes de setembro nos sentaremos e buscaremos, como lle decía, a fórmula que nos permita poñer en marcha isto, tal como nos ten indicado a Consellería de Medio Ambiente. Efectivamente, a emenda que presenta o Grupo Socialista recolle a proposta feita por La Marea respecto do clube de hóquei Borbolla, fomento do hóquei femenino, e tamén a Asociación de Librerías da Coruña para a dinamización da lectura, o que se refire a salas de música, Club Cultura, o Clube e a Asociación de Antigos Alumnos do Colegio Santo Domingo, os dominicos, para a promoción do hóquei sobre patíns, o igual que no referido á Compañía de María. Estamos a falar de clubes que tiveron unha serie de éxitos no deportivo e que teñen formulado pois unha serie de peticións ao ámbito da Consellería de Deportes e que tamén yo teñen notificado aos grupos políticos, e neste caso a Marea pois formulou unha proposta que era do Hóquei Clube de Borbolla. A maiores, a Consellería de Deportes pois ten formulado esta necesidade puntual a atender e por iso foi incluído. Tamén, en este caso, ademais, achegado por diferentes vías, tamén con proposta incluso do propio grupo nacionalista, con respecto do fútbol gaélico, incluímos unha proposta para a entidade Fillos de Breogán, para que se incluída nesta modificación, e, polo tanto, eu respeto o señor Jorquera, entendo a súa reflexión, creo que é algo a ter en conta, creo que melloramos día a día e, polo tanto, non desbotamos poder
falar disto e de outros asuntos. Creo que se agradece a responsabilidade coa que actúan, o tono construtivo, aínda sendo críticos, porque creo que iso contribuye, como non pode ser de outro xeito, a que as cousas se fagan millor. E, polo tanto, creo que todos os grupos teñen contribuído e colaborado tanto neste M3, neste M4 ou no propio recoñecemento extrajudicial de crédito. Señora Gallego, claro que é tremendista cando dice que non cambiou nada. O contrato da limpeza viaria está adxudicado e firmado. Non é que non estén firmados. Por iso lle digo que pode ser rigurosa, aínda que sexa crítica. Mire, o que sí lle vou decir é que, con respecto á baixa execución orzamentaria, a diferencia do que aconteceu na Coruña nos últimos anos, tamén con vostedes, o Concello hoxe é o primeiro de toda Galicia en licitación de obra pública, pasando de 8 millóns de euros no primeiro semestre deste ano. Este goberno orzamentou para o ano 2020 máis de 64 millóns de euros no capítulo de investimentos. Levamos máis de 75 concursos públicos frente aos 22 do mesmo período de 2019. E ten razón, señor Martínez, nos procuramos non mirar cara atrás, non lle botamos as culpas ao pasado permanentemente, pero tamén, para ter en conta as cifras, non está de máis recordar que nos primeiros 6 meses deste ano este goberno investiu en obra pública só con cargo ao orzamento en vigor 3.255.800 euros. Durante o mesmo período, no ano 2016, 1.796.000. No 17, 1.857.000. E no último ano, o ano pasado, 2.883.000. Son cifras, non se trata de xerar ninguna polémica. Verán que ninguna destas cantidades supera as que hoxe se critican. Ao contrario, estamos no doble. Pero non estamos satisfeitos. Ambicionamos facelo máis e mellor. E, polo tanto, as críticas que se formulan aquí non só son ben acollidas, sino que forman parte dun estímulo para mellorar a execución, sabendo que estamos a falar de que a contratación pública cambiou de arriba a baixo neste Concello. E eu creo que os datos dados hoxe con 75 concursos públicos frente a 22, creo que deixan ben claro en que punto estamos. Polo tanto, todo é millorable, sen dúbida, pero creo que os cambios empezan a verse. Sen acritude, con ánimo construtivo, desde logo, agradecer a todos e a todas o voto favorable aos modificativos e ao recoñecemento extrajudicial de crédito. Gracias. Moitas grazas, señor Laje. Ben, imos votar separadamente os asuntos. Asunto número 2. Hai unha emenda do Partido Socialista, as da Marea están retiradas, por lo tanto, se votará en primeiro lugar a emenda. Votos a favor da emenda? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado ya el acuerdo enmendado. Ben, pois queda aprobado o punto. Asunto número 3. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Perdón. Sí. Claro, é que o M3 é o asunto 2 e o M4 é o asunto 3. Eu nomeo os asuntos, non os modificativos. No asunto anterior, que era o expediente M3, no que había as dúas enmendas que foron retiradas, a emenda do Grupo Socialista, se vota a emenda, ou prosperar a emenda, o asunto xa queda enmendado e, polo tanto, directamente aprobado. Agora, neste momento, estábamos votando o M4, que é o asunto 3. Entón, queren repetir a votación. Ben, pois, imos repetir a votación do asunto 3 relativa ao proxecto do expediente M4. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Agora, o asunto 4, que é o expediente 2020/1 de aprobación de recoñecementos extrajudiciais. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Moitas grazas a todos e a todas.
Pasamos ao asunto número 5 para o cal hai unha primeira quenda de 5 minutos e unha de 3 minutos. Señor secretario. Asunto número 5, aprobación definitiva do Regulamento de Organización e Funcionamento das Escolas Infantís integradas na Rede de Escolas Infantís do Concello da Coruña. En primeiro lugar, o voceiro municipal ten a palabra e, como dicía antes, 5+3. Señor Laje. Grazas de novo, señora alcaldesa. Hoxe culmina un proceso que, baixo o meu punto de vista, define perfectamente os obxectivos e a vontade do goberno que preside a nosa alcaldesa. Hoxe poñemos un punto final á tramitación dun proxecto que se vai a traducir dende o curso que comeza en algo que persegue este goberno, que é ofrecer un mellor servicio e facelo, ademais, sen custes para os usuarios. Ben é certo que cando puxemos en marcha a modificación regulamentaria, que facía anos que precisaba unha actualización, non o facíamos con unha pandemia. E agora estamos con unhas circunstancias novas, o cal requerirá de que fagamos esforzos importantes nos vindeiros meses para acompasar os cambios, os protocolos e as novas realidades. As 829 prazas repartidas entre as 9 escolas infantís da rede municipal non só serán gratuitas para as nais e pais desta cidade, senón que serán mellores. Porque fomos quen de actualizar e impulsar un regulamento que supera o que había. O fixemos, ademais, con outro rasgo que define este goberno, escoitando diferentes propostas, dialogando, sendo capaces de atender e de estimar aquelas achegas que podían mellorar a proposta, recollendo diferentes sensibilidades e atendendo durante un período de delegacións aportacións feitas por diferentes colectivos co fin de mellorar aínda máis o regulamento das escolas. Todas as aportacións foron estudiadas e enriquecen, como non pode ser de outro xeito, o texto final. Unhas foron aceptadas e incorporadas, outras non foron incorporadas. En calquera caso, todas son valoradas e, desde logo, todas son constructivas. Evidentemente, non sempre se dá satisfacción a todos os que propoñen de xeito pleno. Hai que poñer de acordo a moitas persoas, hai que buscar puntos de entendemento e, ao final, chegar a un punto. Gobernar significa tamén tomar decisións e facelo sostendo un criterio, sendo capaces de abrirse a incorporar novas propostas, pero, desde logo, que é relevante hoxe é que este é un paso máis para que as familias desta cidade conten cunha rede de escolas municipais infantís máis inclusiva, máis integradora, máis participativa e máis implicada, se cabe, no carácter educativo e na transmisión de valores aos máis pequenos. Isto será posible, é posible e ven sendo posible fundamentalmente por quen leva moitos anos contribuindo de xeito decisivo a que esta rede sexa unha rede de referencia, sexa unha rede modélica, non son ni máis ni menos que as traballadoras destas escolas, as directoras destas escolas, as persoas que fan posible que esta rede municipal sega a verse como unha referencia en toda Galicia. Por que? Pois fundamentalmente porque aquí se deron pasos fai moitos anos e hoxe tócanos, sen dúbida ninguna, seguir dando un pasiño máis. Este paso non é o único, é un paso necesario. E como paso necesario tamén temos que decir que non quedará só aquí. Se tomarán novas iniciativas ao longo dos vindeiros meses que permitirán reforzar as escolas e que permitirán reforzar a rede. Sempre seguindo a máxima que ten posto sobre a mesa a nosa alcaldesa, que é facer do público unha referencia, fornecer os servicios que ten este Concello pensando nos usuarios e nas usuarias, nos cidadáns, en definitiva, nas familias da nosa cidade. Quero agradecer especialmente as aportacións feitas
polas direccións das escolas e polas asociacións de nais e pais. Tamén polo conxunto de grupos políticos, porque, sen dúbida ninguna, aínda que non foran estimadas algunhas das alegacións, sí contribuíron a enriquecer o debate do propio Goberno, o debate do propio Servicio de Educación e, desde logo, a millorar, como non pode ser doutro xeito, o enfoque que se aporte á hora de dimensionar ben a millora e as propostas de millora da rede de escolas infantís municipais. Polo tanto, creo que é relevante e é significativo. O regulamento formou parte dun acordo ao que se chegou co Grupo da Marea Atlántica no seu momento, un acordo que permiteu que unha maioría deste pleno puidera sacar adiante un regulamento que estaba pendente de actualizar dentro do ano 14, se non me falla a memoria, e nese sentido tamén quero facer un recoñecemento explícito ao Grupo da Marea por facilitar o acordo, porque fóramos capaces de camiñar non só no acordo inicial, sino tamén que fóramos capaces de estudiar conxuntamente as alegacións, fóramos capaces de ser sensibles e de compartir unha visión en torno á defensa do público, en torno á defensa da necesidade de que a rede de escolas infantís que foi posta en marcha por un goberno socialista xa fai moitos anos no século pasado, poida seguir sendo un dos sinais de identidade desta cidade. En principio, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Polo Grupo Mixto, señora Martínez, primeira quenda. Moitas grazas, señor tenente de alcaldesa. Este regulamento de funcionamento para as escolas infantís municipais aprobouse inicialmente sen pasar polo requisito dunha consulta previa como debería, nin foi acordado con quen tiña a experiencia, o coñecemento e a capacidade de estar a fronte ofrecendo un servizo de alta calidade a pesar das circunstancias adversas que en moitos casos padecen. Falamos das directoras e traballadoras das empresas que dirixen as escolas infantís. Compartimos as súas inquietudes e as apoiamos nas súas alegacións. Algúnas foron aceptadas polo goberno local, outras se entende polos técnicos que ou ben son competencia doutra administración ou ben son servizos que poden cubrirse desde a Consellería de Benestar Social, como é o caso da gratuidade da alimentación a través das axudas para comedor das escolas infantís. Pero outras se desestiman por entender que son competencia da Xunta de Goberno Local e non do regulamento e do seu funcionamento, sen que queden reguladas no documento. E outras, como as relativas aos incrementos económicos ou as baixadas paulatinas de unidades e ratios, desestímanse por considerar baixo un punto de vista técnico que un incremento no regulamento imposibilita continuar cos contratos de xestión das escolas que actualmente están en vigor e que tampouco existe a posibilidade de modificalos para poder ter en conta o alto incremento dos gastos de persoal que iso produciría. Cuestión esta que nos preocupa, xa que se expanden as normas deixando a cobertura económica en mans dunha futura revisión. Tamén se aclara que, debido á plena ocupación das prazas, para reducir o número de nenos usuarios serán necesarias máis aulas e máis espazo, co que non se conta. A todo isto, engadir que o requisito de lingua inglesa, segundo se responde ás alegacións, será de aplicación nas novas licitacións, polo que se considera que non ocasionará un novo gasto a economía das empresas que a xestionan e que deberá valorarse en próximas licitacións. Tampouco a programación artística se considera que entra no regulamento. Chegados a este punto, cabe preguntarse se para que as escolas infantís fosen gratuitas era necesario un regulamento tan complicado, que non dá resposta a necesidades concretas das escolas, como aumentar a achega municipal por entrar dentro da revisión dos contratos, que deixa en mans da Xunta de Goberno Local decisións que afectan o seu funcionamento, que non responde á legalidade en canto á lingua vehicular, que non recolle ningunha das alegacións da AMPA e que para calquera nova carga económica que este regulamento xere requerirá dun estudio económico previo antes de adoptar ningunha decisión. De verdade, era necesario complicalo tanto? Van realizar eses estudos económicos canto antes para dar resposta a todas estas cuestións que quedan no aire, pero que supoñen unha angustia para as directoras destes centros preocupadas por dar un servizo de alta calidade como premisa. Reguláronse en contemplar os novos gastos que estas medidas, que deben ser de carácter organizativo, traerán consigo e cuxa única solución remítenos ás revisións dos contratos ou ás novas licitacións. E lamentamos de novo que este regulamento se utilice para condicionar a gratuidade educativa ao uso do galego como lingua vehicular e para non respectar
a normativa vixente. O informe da asesoría xurídica non conclúe a súa legalidade, como nos queren facer ver, senón que non contrapón, pero tampouco respecta ao rango da normativa autonómica. Isto non é excusa para incumprir unha normativa de rango superior, nin para privar aos nenos da liberdade do uso das nosas dúas linguas cooficiais na Comunidade de Galicia como linguas vehiculares. O secretario xeral do Pleno explica no seu informe a regulación proposta no artigo 20.1 do REIM pode ser xurídicamente moi dubidosa e podería ser considerada nula de pleno dereito na forma en que está formulada. Toda a xurisprudencia que sinala o señor secretario dos diferentes tribunais, Superior de Galiza, Supremo e Constitucional, avalan que este regulamento non responde á legalidade. Aínda así, vostedes están dispostos a que este Concello poida ser levado ante os tribunais por calquera entidade, o que nos parece dunha irresponsabilidade enorme para quen está á fronte do Executivo Municipal. Pedímoslles na aprobación inicial que modificasen, pedíronllo nas alegacións a AMPA e o Partido Popular e desestimárono. Fomentar a lingua galega non é condicionar o seu uso como lingua vehicular ordinaria para poder acceder a unha escola gratuita. Fomentar a lingua galega é sentirse orgulloso de falala, non obrigalo. Dicía a señora Beira no pleno de maio que, segundo o Instituto Galego de Estadística, en 2008 un 25% dos nenos da nosa comunidade aprenderon a falar en galego e que en 2018 esa cifra se rebaixou ao 18%. Este dato dilles que hai que seguir obrigando. O que deixa claro isto é que, aínda con todas as obrigas, aínda con saltarse a normativa e a liberdade de usar as dúas linguas, aínda con todo iso, os datos baixan. Non será que obrigar realmente produce o efecto contrario? Fomentemos o galego usando ambas as linguas, fagamos que prefiran usar o galego, respectemos a liberdade por enriba de todo, non fagamos unha batalla por cada rebrote ou gromo que se nos poña por diante. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Saúdo de novo ás directoras das escolas infantís. Se algo puidemos aprender desta crise provocada pola COVID-19 é que os coidados e o ensino moitas veces non están abondo valorados, que son un piar da nosa sociedade e que sen eles é moi complicado vivir. Así comezaba a miña intervención no pleno de maio. Vivimos nun momento en que a conciliación voou polos aires, un momento en que os nenos e as nenas nos demostraron que son seres excepcionais cunha fortaleza e unha capacidade de adaptación inmensas que xa quixéramos moitas persoas adultas. Pola importancia da educación, lembremos que o ensino da primeira etapa de infantil é ensino, pola importancia dos nenos e das nenas na nosa sociedade, do futuro, pola conciliación, este asunto que debatemos e votaremos non é baladí, non é un asunto de trámite. Non vou negar o atractivo de anunciar e apoiar a gratuidade das escolas infantís municipais, mas permitamos que a urxencia de sobrevivir non nos roube a ambición de procurar uns servizos públicos de máis calidade. Como digo, estas foron as palabras do pleno de maio cando se aprobou inicialmente o Regulamento de Organización e Funcionamento das Escolas Infantís. Daquela tamén insistín en que esta normativa municipal non se redactase dunha maneira dialogada coas principais axentes implicadas na súa aplicación, nin tampouco con este grupo municipal. A súa tramitación non foi transparente nun inicio, tal e así que desde a Secretaría Xeral se indicaba no informe de maio que se omitiu o procedimento de consulta previa recollido na Lei 39/2015. E podemos dicir o mesmo do proceso de admisión e inadmisión de emendas. O prazo para presentar as alegacións rematou a principios deste mes e desde ese momento que nos saibamos o grupo de goberno non se reuniu en ningún momento coas alegantes, desde logo non con este grupo municipal, nin tampouco con outras alegantes, como digo, para tratar precisamente a estimación ou desestimación das alegacións. É certo que se reuniron coas direccións das escolas infantís antes de rematar o prazo de alegacións, mas tamén porque elas se foron reunindo con todos os grupos municipais e tamén para tratar outros asuntos, pero non para tratar a cuestión das alegacións que, por certo, non foron notificadas da súa estimación ou desestimación. Consideramos que o feito de que o Goberno municipal teña acadado un pacto con outra organización política non debera ser óbice en ningún caso para ninguén
para ningún grupo, para introducir cuestións neste regulamento que nos entendemos que van encamiñadas a mellorar este servizo de cara á cidadanía. Saben ben vostedes que a nós nos gusta dialogar e chegar a acordos. Gústanos que os acordos se cumpran, connosco e cos outros. E non criticaremos nunca os acordos do Grupo Municipal Socialista coa Marea Atlántica. Pero en política estamos para solucionar os problemas da xente, para mellorar a calidade de vida da cidadanía, ou cando menos así o entendemos nós. Precisamente por iso non concibimos que un acordo cunha organización política, sobre todo do denominado arco da esquerda, impida que o haxa tamén co outro. Gustaríanos deixar constancia desta reflexión. E canto ao proceso, hai outra cuestión á que nos queremos referir, con todo o respecto do mundo, mais que nos chama a atención. Como é posíbel que o Regulamento de Escolas Infantís Municipais indique que será o Servizo Municipal de Educación o encargado de velar polo cumprimento deste texto normativo e o tempo que en estea a termar da negociación da súa aprobación inicial e definitiva sexa a Concellaría de Facenda e Interior e que sexa a Comisión de Facenda e Administración Xeral quen ditaminase este asunto. Como pode ser que este asunto non sexa un obxectivo primordial da Concellaría de Educación, que vostedes foron quen lle devolveron o nome, e do que depende o Servizo Municipal de Educación? Como pode ser isto se das poucas cuestións relativas á educación que leva directamente o Concello da Coruña son precisamente as escolas infantís municipais? E xa non queremos afondar máis no proceso. Nas nosas alegacións, dixen antes, ían encamiñadas precisamente a mellorar o servizo. Unha delas era a que facía referencia ás ratios. Nos entendíamos que o Concello da Coruña, neste regulamento, cunha vocación, ademais de duración de varios anos, debía deixar claro o seu compromiso coa rebaixa de número de nenos e nenas por aula, que obviamente non ia ser inmediata, porque iso implica unha preparación e unha dotación específica, mas sí paulatina. Porén, na contestación ás alegacións, véñennos con que a normativa autonómica di que as ratios constitúen o número máximo de prazas escolares autorizadas por unidade. Falamos, polo tanto, de número máximo, non de imposición das mesmas, co que entendemos o recollido en ambas as dúas normas deixa aberta a posibilidade de baixalas discrecionalmente. No sistema, din vostedes, no sistema actual de xestión das escolas, a baixada de ratios supoñería unha importante carga económica para o Concello. Formular unha baixada de ratios requiriría dun estudio económico previo antes de adoptar decisión algunha, sobre todo tendo en conta que este regulamento ampara a gratuidade da atención educativa, o que supón un incremento considerable nos orzamentos municipais que conta con recursos limitados. Sería, polo tanto, pouco apropiado comprometerse a unha baixada nas ratios legalmente establecidas sen ter en conta a capacidade económica deste Concello para asumila. Compre sinalar tamén que as ratios non foron revisadas pola comunidade autónoma nin sequera logo da pandemia declarada pola COVID-19. E, sinceramente, xusto isto último non é de recibo. Con que cara se critica a Xunta de Galiza gobernada polo Partido Popular por non tocar as ratios en infantil e primaria, á vez que se rexeita a recepción de fondos para o reforzo de profesorado, e logo aquí supónse que temos que aceptar isto. Vostedes poderán facelo, nós non. Continúo na seguinte intervención. Moi ben, moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitas grazas, moi bo día a todas as directoras das escolas infantís municipais, as traballadoras desta casa, as compañeiras e compañeiros de corporación, as xornalistas e a todas as persoas que nos están seguindo neste momento por streaming. A gratuidade das escolas infantís municipais foi un dos acordos da Marea Atlántica e o PSDG-PSOE para a investidura de Inés Rei, un acordo que se concretou, ademais, noutro acordo, que foi o acordo orzamentario deste ano, e que, efectivamente, para facerse realidade require da modificación do Regulamento de Escolas Infantís Municipais. E hoxe, esa modificación e ese requisito cúmprese. Por iso temos que celebrar que se faga realidade unha medida que está pensada para potenciar unha etapa educativa que é imprescindible e alegrámonos de que, ademais, implique avances. Avances cara a esa cidade educadora que promove a igualdade, que promove a súa lingua, que promove a diversidade, que promove a protección do medio ambiente. E alegrámonos
porque temos clarísimo, absolutamente claro, que invertir nun ensino público con valores hoxe e invertir nunha Coruña que vai a ser moito mellor no futuro de mañá. Este novo regulamento, dende logo, non é o regulamento que máis lle gustaría a Marea Atlántica. Non é un regulamento feito por nós e deixa fora seguramente cousas que son relevantes para este grupo político. Gustaríanos que se enfatizase aínda máis no modelo educativo e moito menos no asistencial. Gustaríanos incluso que se contemplasen outras fórmulas como a posibilidade dunha xestión directa no futuro, pero somos conscientes de que unha negociación implica tamén ser xenerosas e tamén somos conscientes de que efectivamente este regulamento contén modificacións que son moi relevantes. Unha delas xa foi comentada, é a gratuidade no ensino de 0 a 3 anos na nosa cidade, nas 9 escolas infantís municipais, que supón un gasto de case medio millón de euros e, dende logo, creemos que é unha inversión importante nesta cidade que vai da man de esa universalización das escolas infantís municipais e que, obviamente, non debe rematar aquí. Este é un primeiro paso, pero, dende logo, por potenciar esas escolas públicas e infantís da nosa cidade hai que seguir facendo moito máis, tanto na mellora da súa calidade, tanto no reforzo dos medios e recursos que precisan, como tamén no incremento das prazas públicas. En segundo lugar, modifícanse os criterios de admisión tamén para estas escolas infantís dende a Marea Atlántica. Temos claro que nacer nunha familia humilde non pode significar quedarte fora dos dereitos sociais, non pode significar quedarte fora do dereito ao ensino. A equidade ten que ser unha marca de identidade e o ensino. Sabemos todas e todos nesta corporación que o ensino é porta e tamén é chave do resto dos dereitos. En terceiro lugar, aposta polo ensino en valores como sinal de identidade, xa dicía, priorizando ese fomento da igualdade, o respeto pola diversidade, a interculturalidade, a atención á diversidade, a sustentabilidade ambiental ou a alimentación saudable. En cuarto lugar, aposta pola nosa lingua. Sí, aposta polo galego. A mí me gustaría saber en que momento se lle obrigou a señora Martínez, por exemplo, a falar en galego. Dende logo, creemos que ten que ser unha aposta firme. Deste xeito tamén se racionaliza a exixencia do inglés imposta no seu momento polo Partido Popular e se dá cumprimento a algo moi sensato, que é o que nos veñen dicindo os organismos internacionais de dereitos humanos, que é que os dereitos humanos hai que cumplilos. E neste sentido se veñen pronunciando diversos organismos internacionais no marco da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias. En último lugar, a defensa e o recoñecemento das traballadoras desta etapa educativa, que efectivamente é unha etapa educativa e así se ten que recoñecer. É evidente que as traballadoras de 0 a 3 débense de poñer en valor, son plantillas conformadas maioritariamente por mulleres e con salarios precarios que se encargan de educar e que se encargan de soster a vida e garantir empregos dignos e responsabilidade das administracións. Queremos agradecerlle ás directoras das escolas infantís municipais as súas aportacións a este regulamento. Creemos que son estimadas na súa ampla maioría unha boa nova porque mellora esa normativa. Tivemos diversas xuntanzas con elas e sabemos do seu esforzo e sabemos tamén do seu bo facer, tanto das directoras como das propias traballadoras da plantilla. A todas vos tamén, grazas por loitar por dignificar esta etapa educativa. Queremos, e vou rematando xa nesta primeira quenda, agradecer ao Servizo de Educación, as súas traballadoras, a doña Sagrario Ron, a doña Graciela Carral, as horas adicadas, tamén ao Goberno local polo seu bo talante neste proceso e, dende logo, polo seu cumprimento deste acordo que para nós é importante. Pero tamén queremos resaltar e facer novas peticións ao Goberno dentro das escolas infantís municipais que comentarei na segunda quenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Partido Popular, señor Coira. Muchas gracias. Yo, escuchando a los diferentes grupos políticos, vamos a aprobar un reglamento que parece que no le gusta a nadie. No le gusta a la compañera de Ciudadanos, no le gusta a los compañeros del BNG, a la compañera de La Marea. Dice, casi lo primero que dice es que no es el reglamento que a ella le gustaría aprobar. No sé por qué no esperamos un poco más, aprobamos la gratuidad en la que todos estamos de acuerdo y hacemos un reglamento con permanencia, el que todos querríamos.
y no este en el que todos no estamos de acuerdo. Mucho agradecer a las directoras que están aquí presentes sus alegaciones, pero la verdad, déjenme mirar aquí las cifras, estas señoras presentaron 15 alegaciones y la Marea y el PSOE le admitió 5. 5 alegaciones. De las personas que más saben de escuelas infantiles de esta ciudad, una vez iniciado el proceso de modificar un reglamento que les afecta a su trabajo directamente, se aceptan 5 alegaciones. Cuando ellas fuerzan, ellas vienen a hablar con ustedes, como vinieron a hablar con todos los grupos. Con lo cual, yo creo que si este es el diagnóstico, que este reglamento no lo queremos ninguno, aprobemos hoy la gratuidad y hagamos el reglamento que queremos para las escuelas infantiles municipales, que exige necesariamente, como indican los informes de intervención y asesoría, necesariamente hay que hacer un estudio económico de un servicio que se va a prestar gratuitamente. Esas excusas de que habría que hacer un estudio económico, reiteradas en las contestaciones a todas las alegaciones, ¿por qué no se ha hecho un estudio económico previo para poder contestar a todas las demandas del sector y de los diferentes grupos políticos? Y de los usuarios, Aunque no sé para qué valen los informes, porque con respecto al punto del artículo 20, en el que estamos totalmente en contra de que la lengua vehicular sea el gallego, creo que el informe del secretario es suficientemente claro, que no es nada bueno que una administración incumpla una norma autonómica sobre un tema tan importante como es el idioma gallego, que tienen derecho los ciudadanos a elegir el idioma, a utilizar el idioma que quieren, y nosotros tenemos la obligación de, según la normativa actual, sea este el gallego o el castellano, a utilizarlo. Es muy fácil de comprender, o es que no entendemos las normas. No es imponer, no es imponer. Usted no puede imponer como lengua vehicular el gallego. Se lo está diciendo un informe jurídico del secretario del Ayuntamiento de 16 folios, con todo tipo de antecedentes. Es que, ¿cómo podemos venir aquí a aprobar un documento que está en contra de una normativa autonómica? Ese es el ejemplo que damos a la sociedad. Hay que incumplir las normas, hay que incumplir las leyes, con un informe de 16 folios de un secretario. Evidentemente, esto lo que es un acuerdo entre la Marea y el PSOE. Y esta modificación del reglamento la había que hacer sí o sí, porque es el peaje que paga el PSOE y todos los coruñeses a que la señora Irene Rey sea alcaldesa de La Coruña. Había que hacerlo sí o sí porque era un acuerdo. Pero háganlo bien, cumplan la normativa, hablen con el sector, hablen con los diferentes partidos políticos, que todos tenemos mucho que aportar. Hemos hecho todas alegaciones, no les valen las alegaciones del bloque, no les valen las alegaciones de las directoras de los centros, no les valen las alegaciones de la Asociación de Padres de Alumnos, no les valen las alegaciones del PP, que presentamos 15 y nos admiten una, que era simplemente que cumplieran la normativa del procedimiento, que era darnos el reglamento también en el idioma castellano. Es la única que nos han admitido. Es que es realmente sorprendente que estemos todavía discutiendo estas cosas. Además, que me vengamos aquí y que ustedes me digan que es que este reglamento no es el que nosotros querríamos. Pues si no lo quiere nadie, insisto, ¿para qué venimos aquí a aprobar este reglamento? La gratuidad, ¿estamos todos de acuerdo? Aprobamos la gratuidad. Adelante, vamos a sentarnos a hacer un reglamento con afán de continuidad y de permanencia, que sea el que queramos todos, el que necesitan las escuelas infantiles municipales, que creó el Partido Socialista, que me mantuvo el Partido Popular, que invirtió el Partido Popular, que hizo el reglamento el Partido Popular, no como la Marea, que durante sus 4 años ni modificó el reglamento ni creó más plazas. O sea, que no se vayan ustedes de valedores de las escuelas infantiles cuando en 4 años, como en otras muchas cosas, desidia total por todo lo que eran las cosas de esta ciudad. Inversión la mínima posible, no solo en educación y en cualquier otra cosa. Ni en barrios, ni escuelas infantiles, ni nada de nada, como saben. Nosotros presentamos varias alegaciones. Los ratios, también era un problema de los ratios. Resulta, comparto casi en la totalidad las manifestaciones de mi compañera del Bloque Nacionalista Gallego. Vamos a ver si los ratios, si queremos aproximarnos a otras comunidades autónomas y a otros países, hay la posibilidad de reducir los ratios. Hágase. ¿No va a ser con afán de continuidad? Pues si no es ahora, pues dentro de un curso que se establezca un baremo, un plazo, un cronograma para hacer todas estas cosas. Asuntos económicos que afectan directamente a las familias. Los servicios complementarios. Habrá que tener claramente la posibilidad de que las personas que no tienen recursos y que no pueden afrontar un transporte
una comida o un suplemento de jornada, pues se les ayude a pagarlo. Creo que no sería muy triste que los ciudadanos no pudieran llevar a sus hijos a las escuelas infantiles municipales porque no pueden pagar los servicios suplementarios. Sería muy triste. Plazas de nuevo ingreso. Proponíamos que se tuviera en cuenta la vivienda habitual o el centro de trabajo con respecto a la cercanía. Tampoco se nos tuvo en cuenta. Atención educativa directa. Como máximo, la pareja educativa. Decíamos que se pudieran tener más de 2 personas. Pues dicen que no. Simplemente no exigíamos que se pudiera tener más. Obras de mantenimiento, que se precisara. Reglamento de funcionamiento interno, que se precisara. Y no hubo manera, no vale nada. Solo vale la propuesta del PSOE y la Marea y que resulta que la Marea dice que no es el reglamento que le gusta. Pues entonces, ¿a qué venimos aquí? Insisto, aprobemos la gratuidad y después, si queremos, hacemos el buen reglamento, que es nuestra obligación, para que funcionen perfectamente las escuelas infantiles municipales, contando con las aportaciones de los trabajadores, de los padres y de los grupos políticos. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. A compañeira é compañeira, pero xa non é de Ciudadanos, dígolle, porque igual quedouse vostede no pleno anterior. Señor Laje. Señora Martínez, do Grupo Mixto, imos a estudiar as propostas e a ter en conta os estudos económicos que nos achegan das direccións das escolas, as diretoras. Non só somos sensibles, sino que, bueno, estamos bastante encima dunha materia que, desde logo, habería moito que falar, non polas competencias municipais, sino porque estamos suplindo permanentemente algo que é competencia autonómica, non? Vai haber que cumplir unha serie de protocolos, van a ter que asumir unha serie de custes e todo eso non estaba previsto. E, polo tanto, a máxima sensibilidade que despois habrá que cadrala ca máxima eficiencia e con ver os buratiños que hai para poder incorporalos aos orzamentos. En fin, unha cousa é predicar, outra cousa é ter boa disposición e outra cousa despois é facer posible e viable que as boas palabras se traduzcan en feitos. Vostede aludeu á legalidade. Podo dicirte que este goberno non só respeta a legalidade, sino que se move absolutamente na legalidade, como non pode ser de outro xeito. Señora Beira, teño que dicir que no goberno coincidimos na reflexión que fai sobre os servicios educativos, sobre a potenciación da conciliación, sobre que somos conscientes de que non estamos a falar do ámbito educativo. Permítanme un pouco esta digresión, é dicir, falar de educación nos termos que ás veces se escoita, parece que estuveramos falando dunha tesis doutoral, cando estamos a falar de moitas veces pequenos e pequenas de 6, 7, 8 meses, onde tamén educación son moitas outras cousas que teñen pouco que ver con ese modelo educativo. Creo que ás veces a xente levanta un pouquiño os pés do chan e está pouco na realidade, non? Unha cousa falar de chupetes ou de limpiar cueiros, outra cousa é falar de tesis doutorais. E todas son relevantes na vida e todas son relevantes desde o primeiro día. A gratuidade, señora Beira, efectivamente, é unha decisión política dun goberno que o impulsa do cumprimento dun acordo e non pasa absolutamente nada. É así. Hai veces que hai grupos que dicen que non se fai nada, que non se move nada. Eu entendo que isto ten unha relevancia. Ten unha relevancia que ao final se nominaliza. Nominalizas. E hai grupos que chegan a acordos e grupos que cumplen os acordos, pero hai unha decisión establecida nun pleno de investidura onde a nosa alcaldesa, a señora Rei, establece uns obxectivos para a cidade e imos dando pasos. Ela consideraba que era importante impulsar no primeiro ano a gratuidade das escolas infantís e así o fixemos. Bueno, vostede despois xa o matizou e a min alégrame, quero dicir, entendo as críticas que ten formulado. Creo que hai que tomar nota do que dixo. Creo que é posible e debe de ser posible chegar ao mesmo tempo
a acordos. Non debe de ser un obstáculo poder chegar a acordos entre os grupos que habitualmente chegan a acordos. Incluso direlle máis, eu o teño defendido ás veces con escaso éxito, que é bo chegar a acordos entre diferentes, e creo que o plan de reactivación económica é un bo exemplo de que debemos de ser capaces de buscar o entendemento, que é o que a ciudadanía persigue. Foi dictaminado cando só estaba habilitada unha comisión, a Comisión de Administración Xeral, que é a comisión que por defecto é a Comisión de Economía e Facenda. Foi así dictaminado, por eso acabou o seu trámite na comisión na que comenzou, por eso non foi dictaminado na Comisión de Economía. Si yo quero aclarar, para que non pense que non yo contesto, e efectivamente, non é que fora a Consellería de Economía e Facenda, foi o portavoz do Goberno, que neste caso son eu, por indicación da nosa alcaldesa, que quen preside e quen decide estas cuestións, quen levou as negociacións. Millor ou peor, seguramente sempre pode haber alguén que o faga millor, pero en calquera caso buscando, pois, facelo da mellor forma posible. Señora Cameán, creo que é certo que se vostedes fixeran sós o regulamento, sería outro regulamento, pero deso se trata. Pois chegamos a un acordo, cumplimos o acordo e, efectivamente, non ten razón o señor Coira dicindo que non sexa o regulamento que non lle gusta aos grupos. O Goberno toma o seu camiño e toma decisións, escoita a todos. Escoita a todos. Cada un faría unha selección, se falamos de fútbol, diferente a outro. Pero despois hai que buscar puntos de entendemento. Por eso é difícil que pase que sexa de gusto de todos. Vostede pasa, señor Coira, que estaba acostumbrado a que non aceptaban nada. O pouco tempo que gobernaron neste Concello non é que aceptaran unha, é que non lle aceptaron nunca nada a nadie. Entón, bueno, digamos que, fin, pero vostede puxos un pouco estupendo, permítame a expresión, e eu teño que decirlle que eleccións do Partido Popular no ámbito da educación, ningunha. Ningunha, señor Coira. Vostedes que gobernan en Galicia dende fai algún tempo teñen concellos de 3.000 habitantes aos que lle construyen 2 escolas infantís públicas. Sin embargo, no Concello da Coruña, que hai 247.000 habitantes, ten que ser o Concello o que supla as competencias autonómicas, cunha rede modélica de escolas infantís. E estaría bo se as escolas infantís, as direccións das escolas e as empresas que xestionan as escolas tuveran que esperar polo Partido Popular para resolver os seus problemas. Señor Coira, o que é de un non se impón, o galego é de todos. Como vamos impoñer algo que é propio? Deixen de meter mensaxes importados do capital do reino. Deixen de crear dificultades onde non as hai. E tome nota, se quere, do propio señor Feijóo, que por unha vez foi detrás do Goberno Municipal da Coruña e cando nos anunciamos a gratuidade das escolas infantís, 3 días despois, anunciou tamén a gratuidade do segundo fillo nas escolas dependentes da Xunta de Galicia. Así que tan mal non o estaremos facendo, señor Coira, cando ata o señor Feijóo copia. A ver se vostede tamén vai copiando do señor Feijóo. Grazas, señor Laje. Último turno. Señora Martínez, polo grupo. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non tiña pensado utilizar estes 3 minutos, pero, bueno, simplemente para decirlle ao señor Coira que non se preocupe, que entendo perfectamente o descuido, sobre todo neste tema, porque neste tema do idioma coincido plenamente ahora desde o grupo mixto co que xa pensaba cando estaba en Ciudadanos, non? Que defendemos tamén desde o grupo mixto a liberdade dos nenos e dos pais para poder usar as 2 linguas oficiais de Galicia como vehiculares, que o exemplo que nos dá a cidadanía se teña en conta, porque sen ningún tipo de conflicto queren que se fale con liberdade a lingua que cada quen elixa. Regulamentar nunha súa lingua como vehicular non é o que a xente expresa na
rúa. E máis, se se puxera como lingua vehicular ordinaria neste regulamento o castelán pensaría exactamente o mismo, sempre defendendo a liberdade do uso das dúas linguas. E si coincido co Partido Popular a hora de, por exemplo, pedir que se aprobe a gratuidade das escolas, pero que se deixe o regulamento sobre a mesa para tratalo entre todos, cos estudios económicos que vostedes mesmos vinculan co persoal, coas empresas, coa AMPA, cos grupos municipais e cos técnicos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, en canto á referencia que tomou a señora Martínez sobre os datos que din sobre o galego, di que, efectivamente, os datos que dixen eu do Instituto Galego de Estatística son certos e que iso revela que a imposición do galego non funciona. Miren, os datos de 2008 a 2018, esa absoluta rebaixa dos nenos e nenas en Galiza que aprenderon a falar en galego corresponde a unha década de vixencia do decreto do plurilingüismo do señor Feijóo. É dicir, corresponden a esa década. Non a ningunha década de ningunha imposición nas escolas infantís municipais da Coruña. Corresponden á década do decreto do plurilingüismo que efectivamente viuse que non serviu para promover o galego. Ben, no pleno de maio dixen que unha das aprendizaxes da pandemia da COVID era a importancia vital da conciliación, porque voou polos aires e porque se está a facer a vista gorda sobre as complicadísimas situacións que se dan nas familias desde o mes de marzo para poderen conciliar, sen colexos nin escolas infantís. Moitas veces tendo crianzas maiores ao cuidado de pequenas, con renuncias a traballos e con sobrecarga en milleiras ocasións sobre o lombo das mulleres. Miren, en canto a ratios, continúo porque precisamente é unha cuestión absolutamente vital de cara á calidade que se dea desde as escolas infantís. Eu quero preguntar se a rebaixa das ratios, que era o que nos demandábamos, resulta que depende dun estudo económico que hai que facer, se vai facer ese estudo económico e se compromete o Goberno municipal a estudar a rebaixa paulatina desas ratios para poñernos á altura de outros países da nosa contorna, porque iso é o fundamental. Pero miren, desestimouse a nosa alegación sen dialogar connosco. Desestimouse a alegación na que pedíamos que houvese persoal específico para nenos con necesidades educativas especiais. E desestimouse. E logo petarán na Xunta de Galiza para exixirlle dereitos e non parches e irán xunto coas familias a exixir na Xunta o que non están dispostos a ofrecer desde as escolas infantís municipais. E ainda ben que lle aceptaron as direccións das escolas a mellora na composición do Consello de Participación, onde nós tamén demandábamos que se contase coas especialistas en Pedagogía e Educación da Universidade da Coruña e mesmo co profesorado do ciclo de Educación Infantil do CEIP Ángel Casal. Educación infantil, sí, señor Laje. Claro que hai teses doutorais sobre a educación infantil. Claro que hai teses doutorais sobre o apego, porque se educa desde o minuto cero. Desde o minuto cero se educa e desde os bebés que están nas escolas infantís reciben educación tamén. Parece que se acepta a cuestión de ampliar o Consello de Participación, pero non se acepta que se reúna máis dunha vez ao ano para planificar correctamente, para estudar, para diagnosticar. Non está aceptada esa alegación. Nos consideramos que se ten que reunir máis dunha vez ao ano. Tampouco se nos estimou a alegación en que pedíamos a contratación das profesionais de aula que fose mínimo de 4 horas diarias, porque a Administración non pode amparar a precariedade. E tomo as palabras da señora Silvia Cameán. Debe recordarse que o regulamento ten como finalidade fixar as condicións básicas de prestación de servizo para os usuarios e non entra a fixar obrigas e dereitos nin das empresas adxudicatarias dos contratos nin das persoas traballadoras da rede. Isto non é certo. Isto que nos contestan a nós non é certo, porque si se fala das obrigas das empresas adxudicatarias e si se fala das obrigas das profesionais das aulas, das funcións, da formación precisa, etc. Só se nos admitiu unha alegación.
A nos gústanos este regulamento e gústanos que o Concello da Coruña poña o seu graíño de area para contribuir ao freo dos terríveis datos de descenso de nenas e nenos que falan galego no noso país. Entendemos, efectivamente, que a gratuidade pode ser algo importante, moito máis se pensamos na crise económica que se nos ven enriba. Tamén dicíamos naquela altura que é importante a calidade dos servizos que se ofrecen de xeito gratuito. E niso incidían as nosas alegacións que foron desestimadas, na calidade do servizo. E, por suposto, a calidade dos servizos tampouco debe ir sobre o voluntarismo das persoas que o ofrecen, moi por riba dos salarios ou moi por riba do financiamento que se lles dá. E iso está a pasar hoxe en día nas escolas infantís municipais, que moitas veces funcionan grazas ao impulso, ao voluntarismo, ao endebedamento persoal, incluso de quen as dirixen. E aquí vai o noso recoñecemento ás directoras e ás profesionais de aula polo voso traballo, polas alegacións presentadas, que tamén sabemos que deron o seu choio. Porque non se tomaron en consideración as nosas achegas, ímonos abster nesta aprobación. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitas grazas. Dicía anteriormente que queremos facerlle unha serie de peticións a este goberno local en relación coas escolas infantís. Unha xa comentaba o voceiro anteriormente que ten que ver con eses atrasos nos pagos das facturas, atrasos que veñen de maio, de xuño e que están tendo repercusións importantísimas. Somos conscientes de que seguramente non é fácil, pero ninguén dixo que gobernar fose fácil, nin que a política fose fácil, e, dende logo, hai que artellar solucións. Queremos tamén pedir que se garantan as necesidades económicas que vai haber a maiores. Sabemos que vimos de sair e que estamos aínda nunha pandemia, saímos da parte máis grave, pero estamos aínda nesa pandemia. Empeza o cole de novo en setembro e ten que empezar ben, ten que empezar con garantías tanto para as traballadoras como para as nenas e para os nenos. E esas garantías non caen do ceo, esas garantías exixen planificación, exixen organización, exixen recursos e exixen, moi seguramente, tamén máis fondos económicos. Queremos tamén pedir que se axilice o máximo posible as matrículas tamén das escolas infantís municipais. Sabemos tamén, de novo, e entendemos as dificultades, pero as familias levan xa demasiado tempo agardando, están tamén nunha situación de incertidume e, dende logo, creemos que hai que axilizalo. Tamén queremos saber que vai a pasar co que se aprobou recentemente na Xunta de Goberno local esta semana. Aprobouse o cese de actividade e tamén a suspensión de actividade das escolas infantís municipais, e aquí sí que temos que ser críticas. Fíxose isto o 28 de xullo, cando se sabía que a prórroga do Real Decreto remataba o 20 de xullo, é dicir, deixáronse pasar días e agora seguramente haxa indemnizacións que abonar por parte do Concello. Por último, queremos tamén convidar a unha reflexión de cara ao inicio do curso que ven. Vimos de manter diversas xuntanzas coa Federación de AMPAs, con AMPAs de distintos colexios, vimos de analizar tamén ese protocolo da Xunta de Galicia e, dende logo, estamos moi preocupadas e así o queremos manifestar. Estamos moi preocupadas, hai diversas AMPAs, non sei se o saben, na nosa cidade que están dimitindo porque directamente a Xunta de Galicia delega nelas toda a responsabilidade. Non se pode pedir a unha AMPA que garantice a seguridade e que se fagan 3 quendas, cando nesta cidade xa hai comedores nos nosos coles onde se están facendo 3 quendas, é dicir, a Xunta de Galicia pide facer 6 quendas, pide para asumir a responsabilidade e, dende logo, en este momento, a Xunta de Galicia, a Administración Feijóo, non pon nada. Non só non pon nada, sino que encima, en colexios como CEIP Salgado Torres, quita. Cando máis necesitamos ese reforzo de docentes, cando máis necesitamos certezas, cando máis necesitamos seguridade, a Administración Feijóo danos, ou máis ben, quítanos esa seguridade. Agardemos que tomen nota, agardemos que se poñan as pilas, agardemos que falen coas familias e cos equipos directivos que están tamén moi preocupados por esta cuestión e que se poida empezar o colexio con todas as garantías e que poidan empezar tamén as nosas escolas infantís municipais en condicións de seguridade, en condicións tamén desa seguridade que queremos para elas e tamén para as nenas e nenos que educan. E finalizo xa. Finalizo como empezaba. O dereito á educación
E aquí, efectivamente, quero resaltar que para nós a etapa de 0 a 3 tamén é educación. Estamos xa cansas dese modelo de garderías, xa pasaron suficientes anos e creemos que temos que avanzar. O dereito á educación tamén nesta etapa é clave nos demais dereitos. Esta etapa sabemos que non é obrigatoria, se cadra por eso a mellor está tampouco valorada, pero, dende logo, para nós, para a Marea Atlántica, é absolutamente imprescindible. Trátase dunha etapa que, como dicía, vai moito máis aló do que se aprende na aula, vai moito máis aló de chupetes e pañais, señor Laje, vai moito máis aló porque se trata tamén dun medio que fomenta as habilidades das nenas e nenos e tamén racha coas desigualdades. E se queremos que ninguén se quede atrás, se queremos facer realidade tamén estes discursos grandilocuentes que temos ás veces, dende logo, a mellor maneira de facelo é darlle a educación infantil o que se merece, que máis financiamento e que sexa unha prioridade. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Partido Popular, señor Coira. Muchas gracias. Bueno, por concretarle y aclararle un poco a la última compañera de la Marea algunas cuestiones respecto al inicio del curso académico. El Ministerio tuvo el 16 de julio una reunión sectorial con todos los representantes de las comunidades autónomas. En agosto va a haber una conferencia de presidentes de comunidades autónomas que va a dedicar una parte de esa reunión muy importante por petición exclusiva del presidente Sánchez al tema de el inicio del curso escolar. Y, mientras tanto, la Xunta hace 2 o 3 días o una semana, no recuerdo exactamente, tiene colgado en la página web un protocolo muy detallado de más de 94 páginas que se está debatiendo con las asociaciones de padres, con los directores de las escuelas y que se ha realizado por diferentes responsables. Hoy había una reunión de la Xunta con los representantes de los directores de los centros de secundaria. Es un documento inicial que está ahí, evidentemente. Tenemos todo el mes de agosto y parte del mes de septiembre y veremos qué directrices se marcan desde el Ministerio, pues se irá avanzando. Dejen, por favor, de criticar reiteradamente a la Xunta en las inversiones. Les recuerdo otra vez el informe PISA. Recientemente, en la última información sobre el sistema educativo gallego referente al tema de la lectura se publicó aún hace unos días. Pues los resultados son espectaculares. ¿Qué quieren que les diga? Esa es la educación gallega que critican. Eso es lo mal que está haciendo Feijóo las cosas. Eso es lo mal que está haciendo la Xunta. Pues lo mismo le podría decir de la inversión, de la equidad. Escuelas infantiles. El Grupo Socialista creó durante 21 años 6 escuelas infantiles. El Grupo del Partido Popular, que gobernó este ayuntamiento solo 4 años, hizo 3. Dejó hechas 3. O sea que cuando hablemos de ratios es como cuando usted dice en la intervención respecto al modificativo de que es el ayuntamiento más inversor de Galicia. El Ayuntamiento de La Coruña históricamente siempre fue el mayor inversor de obra pública de todos los ayuntamientos de Galicia. Debería saberlo. Siempre lo ha sido y siempre ha tenido una ejecución e inversiones más importante que ningún ayuntamiento de Galicia. Mucho más que cualquiera de las 7 grandes ciudades. Estamos siempre criticando cuando no sabemos de lo que estamos hablando. Insisto, el tema del gallego no es de recibo. Legislen ustedes para defender las 2 lenguas, no impongan el gallego. Hay informe muy claro, me reitero, del secretario. Creo que ese no es el camino. Creo que las cosas en educación por parte de la Xunta se están haciendo bien, que estamos en una situación difícil y que todos tenemos que sumar. Y si todos estamos de acuerdo en que podemos hacer un buen reglamento con afán de continuidad, hagámoslo. ¿Estamos de acuerdo con la gratuidad todos? Insisto otra vez, vamos a votar todos la gratuidad. Nosotros lo llevamos en el programa, pues a ustedes les tocó sacarlo adelante. Nosotros apoyamos eso, pero vamos a hacer el reglamento que los padres, los profesionales del sector y los grupos políticos y los ciudadanos, por ende, queremos, no un reglamento que no nos gusta y que además presentamos alegaciones y no son rechazadas, porque solo fueron aceptadas, hablo de memoria, creo que 5, de las 37 o 38 que se presentaron. Con lo cual, si hay voluntad, en vez de falar, lo que hay que hacer es llamar antes a los grupos políticos y al sector implicado y decirles, queremos plantear esto, ¿qué aportaciones hay? Vamos a hacer un documento en positivo.
y tendrá el apoyo de todos, porque todos queremos tener, supongo yo, las mejores escuelas infantiles municipales, aunque algunos que gobernaron 4 años no hicieron ni una plaza nueva ni una escuela infantil nueva. Nunca, nunca. En los 4 años ni modificaron el reglamento, que lo aprobó el Partido Popular, ni crearon una sola plaza, cuando había una demanda impresionante. Y fue una de las cosas más conflictivas que se gestionaron por parte de la manera. Bueno, esas y muchas. Por eso están ustedes donde están. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Señor Laje, pecha o debate. Gracias, señora alcaldesa. Por contestar brevemente á señora Beira, efectivamente, vamos a facer un estudio económico non só polo tema das ratios, sino tamén para ver o coste das prazas. É dicir, hai moitas cousas a normalizar e, polo tanto, sí vamos a traballar nesa dirección. Respeto o seu posicionamento, entendo, dentro dun contexto político. Me parece que, bueno, se pode ser construtivo dende a crítica, vostede o ten sido e, polo tanto, nada que decir. Efectivamente, pode e debe haber teses doutorais. Creo que vostede entendía perfectamente ao que eu me refería. O que quería era poñer de relevancia, poñer en relevancia o traballo que eu moitas veces creo que non está recoñecido das traballadoras. Digo traballadoras porque, é dicir, lo que falamos do 99 e tal, non sei se me quedo con alguén polo camiño, diría casi do 100%, pero creo que é bo non só decilo en privado, sino tamén decilo en público, decilo no pleno da corporación, entre outras cousas porque quedan as actas e é bo o recoñecemento, o traballo que se ven facendo e que se fará. Decir que con respecto ás melloras no Consello de Participación estimamos alegacións, é certo. Non sei como podremos resolvelo. Hai un erro material, teño que decir que hai un erro material, porque a intención era así incorporar que houvese alo menos 2 veces no ano as xuntanzas. Polo tanto, coa mesma que lle digo que non temos aceptado algunhas cousas, neste caso a vontade era de que houvese 2 xuntanzas e non unha. Veremos a fórmula, o deixo aquí. Me gustaría que, se é posible, resolvelo, que se resolva nesta dirección, faremos a consulta oportuna. Efectivamente, compartimos a preocupación non só polas facturas, sino tamén polas garantías que hai que ter ao respecto da aplicación dos protocolos, e das singularidades e situacións que se teñen atopado as propias empresas que xestionan as escolas despois de vivir unha pandemia e de como lles ten afectado, facéndose preguntas que, lóxicamente, fai un ano, pois o mellor non se facían. Eu creo que isto debe de servir para mellorar o servicio que prestamos, tamén a seguridade xurídica. Haberá que facer algúns cambios, non só o cambio de concesión a prestación por servicio, sino mellorar a seguridade xurídica das propias empresas concesionarias. Non se levou antes a Xunta de Goberno a suspensión, por aclaralo, precisamente, aínda que estaba previsto, para que se fixeran todas as aproximacións e estudios que permitan ver ben como se poden compensar esos días e volver á normalidade o antes posible. Señor Coira, e moi brevemente, mire, é moi complicado non contestarlle unhas cousas. Vostede é consciente de que, cando gobernaron, esos 4 anos que gobernaron, inaugurou unha escola infantil que fixo o goberno de Emilio Pérez Touriño, inaugurou outra que financiou o señor Amancio Ortega. Comenzaron a facer unha e nin a terminaron. Señor Coira, vostedes, de educación e das escolas infantís, o único que poden é recoñecer que o modelo que funciona nesta cidade e que, efectivamente, claro que o fixemos os socialistas, pois é o que hai. Vostedes sabe todo o mundo que fixeron un túnel na Marina e pouco máis. Co cal, eu creo que eso por un lado. E por outro, vir a decir aquí o compromiso da Xunta de Galicia, que ten unha débeda histórica con esta cidade, que nun concello a 20 kilómetros desta cidade
nun concello de 1.800 habitantes. Van a construir a terceira escola infantil, señor Coira, 1.800 habitantes. E esta cidade con 247.000 e unha débeda histórica da Xunta de Galicia, vostedes, dende a Xunta, prácticamente non fixeron nada en materia de escolas infantís. Recórdolle que unha delas a fixo o goberno de Emilio Pérez Touriño. O sea, que vostedes construíron e fixeron menos nesta cidade do que fan nun concello de 1.800 habitantes. Así lles vai seguramente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Rematou o debate. Rematou o debate. Imos proceder á votación. Señores do Partido Popular, rematou o debate. Debatan despois entre vostedes, pero agora rematou. Imos proceder á votación do asunto número 5. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado e ata aquí os asuntos da orde do día. Rematamos o curso con este pleno. Desexolles a todos e a todas, queridos compañeiros e compañeiras, que teñan un bo verán. Despois dun ano tan complicado como que pasamos, que aproveiten para desconectar os que poidan e o que poidan descansar e recargar as pilas un pouco máis o goberno que a oposición. Tampouco fai falla que veñan coa batería ao 100%. Disfruten moito do verán, vémonos en setembro.